Agora sí. Arrancamos. Benvidos a esta sesión plenaria, a número 11 de 2024. Saúdos aos veciños e veciñas que nos ven pola cale de YouTube e a todos os veciños e veciñas que estades hoxe presente neste salón de actos e os compañeiros e compañeiras. Comezamos esta sesión extraordinaria, ordinaria, do mes de agosto. Na parte resolutiva temos 8 puntos e na actividade de control 3 puntos. Comezamos, se vos parece, pola aprobación da acta da sesión anterior. Hai dúas actas, unha do pleno ordinario celebrado 25 de abril do 2024, pleno o que non asistiron Ana Cristina Pérez Cabaleiro e naquel entón o concelleiro Manuel González Rodríguez. Palabras sobre esta acta? Tano, adiante. Boa tarde a todas e a todos. Na páxina 4, na miña intervención, aquí di que dentro do noso grupo asumimos o erro de abrir sempre, asumimos o berro de abril sempre, fascismo nunca máis. Algúnha intervención máis? Pois votamos esta acta, se vos parece. Votos a favor desta acta? Unanimidade. A segunda das actas é do pleno extraordinario celebrado o 13 de maio de 2024 e estábamos todos presentes, a excepción de Manuel González Rodríguez, que era concelleiro naquel entón. Algo que obxetar a esta acta? Votos a favor, pois? Unanimidade. Pasamos ao punto 2 da parte resolutiva, a toma de posesión como concelleiro de Iván Lorenzo Rodríguez. Adiante, Iván. Eu, Iván Lorenzo Rodríguez, xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Salceda Caselas, con lealdade a súa Majestade o Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben. Un momento importante, Iván, benvido a esta sesión plenaria, benvido á corporación, unha responsabilidade, pero ao mesmo tempo un orgullo tamén formar parte da representación veciñal de Salceda. Agardamos que, como decimos sempre aquí, teñas moitos acertos, poucos erros, aínda que errar é de persoas e é normal. Así que benvido a esta corporación. Compañeiros, Partido Popular. Moi boas noites, membros da corporación, benvido Iván, benvido tamén aos veciños, compañeros, amigos que hoxe están aquí no salón de plenos e tamén aos veciños que nos están vendo en directo que o fagan cando consideren. Quero comenzar, lóxicamente, dándolle gracias a Iván. Dándolle gracias por ter dito que sí, Iván, porque, como eu sempre dixen, primeiro hai que estar para logo ser. Por iso, hoxe, estás aquí. Tamén quero agradecerche a túa familia, a Katia, a Daniela e a Mario, porque van a sofrer as consecuencias do teu tempo que lle vas a roubar, aos cales lle pido paciencia e seguro que o van a entender. E tamén quero darlle gracias ao comité local, aos membros da lista electoral, sempre pola unanimidade, pola lealtade, polo compañerismo e polo bo facer entre todos. Por iso a todos eles, moitas gracias. Nestes días estáse celebrando a Volta Ciclista a España e tivemos a sorte de ter varias etapas na nosa comunidade autónoma. E eu vou simplemente, brevemente, se me permite, señora alcaldesa, facer un símil ciclista co que hoxe significa a toma de posesión dun novo compañeiro no grupo maioritario desta corporación, que é Iván. Na Volta Ciclista hai equipos e hai un staff, Iván, e ti estás neste equipo formado por 5 compañeiros que tratamos de fazer o mellor posible para representar os acedenses que nos deron o seu apoio e tamén aqueles que non nos lo deron para conseguir ese apoio.
Estás no mellor equipo porque ten o mellor programa de traballo e, polo tanto, de goberno. Nun equipo ciclista hai ciclistas e ti estás cos mellores, porque no equipo ciclista hai escaladores, hai loitadores, hai sprinters, hai persoas combativas e aquí neste grupo, no partido o que formas parte, hai de toda clase de persoas que representan o que acabo de decir, o igual que hai persoas gañadoras que traballan día a día para superarse. No ciclismo hai etapas e hoxe comeza unha nova etapa para o noso grupo municipal. No día de hoxe celebrouse unha etapa que tuvo remate en Cabeza de Manzaneda e hubo un momento moi emotivo e quero facer un símil cas noites electorais. Hoxe gañou Pablo Castrillo no alto de Cabeza de Manzaneda, un humilde corredor que tuvo un gran entrenador e unha gran persoa que deu a oportunidade de ciclismo, que foi Manolo Azcona, que tristemente e por casualidade da vida falleceu na noite de hoxe. Hoxe na televisión miráronse vaguas de alegría, pero tamén de tristeza. E ás veces, Iván, nas noites electorales, a pesar de ganar a etapa, non se consigue a gran victoria dese gran feito que é pois unha noite electoral. É dicir, gañas a etapa, pero non consigues o triunfo final. Por eso, nos gañamos a etapa do ano en maio do ano 11, gañamos a etapa do ano 19 e gañamos a etapa do ano 23. E coa túa aportación estou convencido que vamos a gañar a etapa do ano 27, pero vamos a conseguir o triunfo desa gran proba que é as eleccións municipales do ano 27. Como dixen, hoxe comeza unha nova etapa para este grupo, comeza unha nova era no noso Concello, coa corporación de ti, nesta corporación municipal, e estou seguro que será unha etapa nas que nos van a levar a esa victoria, como dixen, do ano 27. Moito ánimo, Iván, e moito ánimo a todos os compañeros. Gracias, benvido e sorte. Gracias, señora Cabeza. Movemento Salceda. Sí, bueno, boas noites a todos e todas e, bueno, boa noite en especial e benvido a Iván, no novo concelleiro que se suma a esta corporación. Darche a benvida, espero, como dixo a alcaldesa, que teñas máis acertos que erros, que ao final somos humanos e todos cometemos erros porque serán os acertos para a Salceda, non? Sei que ves a aportar en positivo e non en negativo e desexando iso, que ao final pois axude a que Salceda pois vaya un poquinho mellor. Partido Socialista. Darcha benvida, acabasnos de quitar o Grupo Socialista o título de novatos do Pleno. Esperemos ter ao longo do tempo que votemos neste pleno, que esperamos que sea, moito que teña que ser máis encontros que desencontros, e simplemente benvida desde o Grupo Socialista. BNG. Señor Lorenzo, en nome do BNG doulle a benvida e esperemos que teña concordancia aquí e que achegue moitas cousas, cousa que de momento ainda estamos esperando por parte dos que o acompañan nese grupo. Gracias. Moi ben, pois dada a benvida a Iván, pasamos ao punto 3, expediente 1033/2024. Queres falar, Iván? Sí, por suposto. Hoxe é o teu día, se non che deixo falar hoxe. Boas tardes a todos e todas, o público presente, compañeiros, compañeiras, membros da corporación e tamén a todos os que nos siguen a través das redes sociales. Agradecer as palabras de benvida por parte da corporación e, como non, agradecer a presencia hoxe aquí neste pleno de familia, amigos, amigas, veciñas e veciños que me están arroupando neste día tan especial para min. Capacidade de xestión, honestidade, credibilidade, coherencia, respeto, empatía e humildade. Estas son as principais cualidades que todo cargo público debe de ter. As características que todo veciño e veciña espera de todos e cada un dos membros da corporación que representamos. Cos seus votos fomos elixidos para estar aquí e representalos. É o noso deber facer da política unha ferramenta seria e con credibilidade que lles retorne a todos os veciños e veciñas a calidade de vida que queren, a calidade de vida que necesitan. Iníciome neste novo mundo da política con dúas premisas. A primeira,
a firme convicción de que existe outra forma de xestionar, na cal os veciños non sexan os perxudicados, senón os beneficiados. Xestionar con cabeza e sentido común. E a segunda, respeto e igualdade hacia todos os veciños e veciñas con independencia da súa cor política. Estou aquí para aportar, para contribuir e ser partícipe desa Salceda que teña un presente e un futuro ilusionante. Cheo de oportunidades, un presente e un futuro donde lles facilite o día a día a todos os veciños e veciñas. E xa remato, agradecer a Santi, Comité Local e compañeiros de candidatura a confianza depositada en min. É para min unha honra representar como concelleiro as miñas parroquias de corazón, San Xurxo e Picoña. É para min unha honra representar a toda Salceda. Traballarei por e para Salceda o igual que fan os meus compañeiros de partido, o igual que fixeron todos os compañeiros que me precederon. Moitas gracias. Agora sí, pasamos ao punto 3 da parte resolutiva deste pleno. O expediente 1033/2024, a aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2023. Vai defender este punto o concelleiro de Facenda, Ales. Bueno, sí, neste punto número 3 pues, traemos a aprobación a conta xeral do exercicio 2023. Como xa se comentou por aquí en a comisión, trátase de un documento técnico sobre o que non se poden facer aportacións nin traballar sobre el. A conta xeral ten un procedimento de aprobación un tanto diferente do resto de expedientes. Neste caso pasa primeiro pola comisión informativa, pola cal pasou o 24 de xuño, na que, por certo, ditaminouse a favor con 4 votos a favor e 3 en contra. Posteriormente foi publicada no boletín oficial da provincia de Pontevedra o 9 de xullo. Non habendo alegacións, traese a este pleno para a súa aprobación definitiva. Tamén decir que antes de pasar pola comisión informativa estivo a disposición dos concelleiros e concelleiras o 17 de xuño. Como comentaba, a conta xeral é un expediente extenso e posiblemente sexa na área económica o expediente máis extenso. Nel podemos atopar diferentes informes, como, por exemplo, o informe de cumprimento de regras fiscais, o informe de regras de gasto, estabilidade orzamentaria, liquidación de gastos, liquidación de ingresos, reparos de intervención, a propia conta, acta de arqueo e o propio informe da conta. Moitos documentos moi extensos, polo que, neste sentido, tamén quero agradecer e felicitar os departamentos de intervención e tesorería polo traballo de recopilación, que ao final é un expediente que non se fai nun día. Decir que, xa son 5 anos seguidos nos que estamos presentando a conta xeral dentro do prazo exixido pola lei, que, como ben sabedes, é unha das condicións para solicitar moitas subvencións, como, por exemplo, as da Xunta de Galicia. Un documento que os datos que se reflexan nel son a 31 de decembro de 2023. E entre os datos que podemos extraer e máis importantes, o remanente de tesorería, que é un total de 2.050.984 euros, que, se restamos os dereitos de dubidoso cobro e os excesos de financiamento, quédanos un remanente total de 1.395.582,07. Remanente que xa se truxou a este pleno para poder incorporalo o orzamento. Tamén nos indica o nivel de endebedamento, Temos un nivel de endebedamento do 54,30%, un total de 2.650.870,97 euros, que, se os desglosamos, danos que do plan de pago a proveedores temos unha débeda de 2.107.936,9 euros e da expropiación do Parque Reña Aragonta 542.934,88. O resultado tamén que nos dá esta conta xeral é un resultado orzamentario positivo neste exercicio 2023 de 1.620.684,80 euros. Isto é, ao final, o que fai que teñamos ese remanente. Se xeramos máis ingresos dos que temos cubertos no orzamento, de aí que se poida incorporar
e, ademais, pois, unhas obrigas recoñecidas netas de 8.912.888 euros e que a verdade é que tiveron un grao alto de execución do 99,84%. Si comparamos, o importe das obrigas recoñecidas diminúe non 9,54% en relación ao ano 2022 e, si comparamos pois, os dereitos recoñecidos do ano 2023, que é de 10.438.000, cos do ano 2022, que son de 7.560.000, pois notase e constatase un aumento considerable dos dereitos recoñecidos. Estas son as cifras máis importantes desta conta xeral. E non sei se queredes comentar algo, pero, bueno, é iso, un documento técnico que fai un reflexo do exercicio 2023. Palabras, Partido Popular. Boas noites a todos os veciños, aos presentes nesta sala e aos que nos siguen a través da canle de YouTube. Quería iniciar a miña primeira intervención pois dando a benvida a Iván, que estou seguro de que vai a facer moito e ben por todos os nosos veciños. Dito isto, señora Salustiano, non podo pasar por alto o que usted acaba de dicir. Eu creo que vamos aportado bastante a este pleno. Outra cousa é o que usted queira sumarse. Se usted se xunta cos perdedores, usted verá, pero creo que se leva xa aportado bastante a este pleno. Ben, centrándonos no punto, en primeiro lugar, pois, habría que felicitar, como é habitual, pois, sobre todo ao Departamento de Intervención, tamén a Tesorería, por a elaboración deste documento, un documento que, aunque sea técnico, sí que recolle a xestión do orzamento do Goberno durante o ano 2023, e digo felicitar no sentido sobre todo, a carencia de personal que sufre sobre todo intervención. Por lo tanto, nos queda máis por ese lado que felicitarlo. Outra cousa é a xestión do orzamento deste goberno, que eso sí xa dista moito de que unha felicitación. O goberno parece, como acaba de decir o conselleiro de área, que tira foguetes porque hai un remanente positivo de tesorería. Efectivamente, hai un remanente positivo de tesorería, pero o certo é, e a realidade é outra moi ben distinta o que nos acaba de decir o conselleiro de área. Mire, os informes de intervención se advirten, e usted me imagino que os sabrán dar un vistazo, se advirten das diversas deficiencias, vicios na xestión deste orzamento, empezando por un cumprimento da lei de contratos. Un dos acuerdos, por certo, señor Salustiano, que ustedes firmaron para nombrar a alcaldesa, pois se sigue incumplindo. E dice o informe de intervención en relación aos contratos menores. Aínda que, xeralmente, cada unha das obrigas recoñecidas por estes conceptos individualmente consideradas cumprían a condición cuantitativa establecida no artigo 118 da Lei de Contratos, a suma das cantidades facturadas por os distintos proveedores en atención á natureza dos servicios prestados durante todo o ano 2023 superou os límites cuantitativos establecidos para os contratos menores, o que supón un fraccionamento non permitido pola Lei de Contratos, circunstancia xa advertida nos diferentes informes de aprobación de facturas. Incumplimento da prelación de orden do pago. Tamén o recolle un informe de intervención. En base á información recadada por esta intervención, incumpliuse en reiteradas ocasións o principio 4 de 5 de marzo. O sea, se están un cumprimento de prelación de orden de pagos. Isto está nun documento, señora alcaldesa. Usted dicía no último pleno que non había un documento onde dicía esos incumplimentos. Está neste documento, pero non son nestes. Nestes e nos anteriores, cando falaba da conta. Incumplimento período medio de pago. A lei establece 30 días e o noso Concello ten 76,46 días, como recollo tamén o informe de intervención. Ou que dicir das facturas que se deixaron sin pagar do 2023 por un montante total de 2.032.000 euros. 2.032.000 euros. Que no seguinte punto falaremos un pouco máis deso. Inadecuado sistema de comunicación
entre os departamentos a hora de xestionar as subvencións concedidas. Eso tamén nos recolle o informe de intervención, que non é deste grupo. Asemade, sinalar que non se conta co adecuado sistema de comunicación entre os distintos departamentos, de xeito que en moitas ocasións tense coñecemento de que existen subvencións concedidas a este Concello cando se aporta directamente o gasto xa realizado. Mais claro, auga. Xestión económica do orzamento. Mire, levamos dito reiteradas veces, ano tras ano, cando se trae a conta, o saldo do seu cobro. Este ano 2023 hai 440.000 euros. No ano 2022, na anterior conta, 438.000 euros. Se incrementou en 2.000 euros. Isto é que dicir? Pois, quer dicir que os veciños pagan impostos, tasas, e outros non. Ou que un se lle reclama vía executiva e outros non. En serio, vamos incidindo nesto ano tras ano, e seguimos igual. No apartado de ingresos, capítulo 1, 2, 3, que se refere a impostos e tasas, que está o IBI, o rodaxe, o ICIO, o LISO, etc. Ben, hai unha previsión de ingresos neste apartado de 2.518.000 euros. Se recaudaron 3.166.000 euros, é dicir, 648.000 euros a maiores do previsto, o sea, un 26% máis. Destacando, sobre todo, a recaudación do IBI, que con respecto á previsión, que era 1.325.000, se recaudou 1.612.000. O sea, 287.000 euros máis do previsto. E onde está esta diferencia, esta recaudación a maiores? Porque nós non notamos, e creo que os veciños tampouco, melloría con respecto ao 2022. As parroquias, aí non está, porque máis abandonadas que nunca, siguen aí, abandonadas totalmente. A ver se nos poden explicar onde foron eses cartos. Na área de gastos, apartado de gastos, pois nos chama a atención unha cousa. Hai máis cousas, pero o tempo é o que é, pero nos chama a atención unha cousa. As subvencións á trea de aguas. Aquí se implantou no orzamento non fai moitos anos e nós apoiamos esa medida. E máis, creemos que é corta aínda, porque se consignou unha partida de 30.000 euros máis menos para repartir entre as traídas de aguas das parroquias. Pois este 2023 non se concedeu ninguna subvención. Esta partida quedou sin tocar. As traídas non foron. E quero recalcar que as traídas de aguas fan unha función importantísima para o Concello. Importantísima, como é o abastecemento de agua por veciños. Pero saben que a partida quedou sin tocar. Eses 30.000 euros quedaron. E o mesmo camiño leva o 2024, porque hai un decreto firmado por a señora alcaldesa en xunio deste ano, donde elimina esa cantidad e a leva a outra partida. Publicidade, propaganda e atencións protocolarias. Isto é ano tras ano, e cada vez non se move a partida. Gastaron vostedes 125.000 euros en publicidade, propaganda e gastos protocolarios. Aí están metidos os 18.000 euros dos vídeos propagandísticos, facturas que entran neste Concello a 1.500 euros mes. Xa sabemos que nos van a decir agora que aquí están as axudas aos deportistas, un clásico, pero tamén é certo, e se non quite de bibliotecas que xa dixemos por activa e por pasiva, que elaboren vostedes unha ordenanza fiscal que regule as subvencións aos deportistas, denos a opción a participar nesa elaboración, e seguro que vamos chegar a un acordo. Seguro que vamos chegar a un acordo. E máis, as cantidades que se está dando a esos deportistas, sobre todo de deportes minoritarios, son irrisorias.
E vamos á deuda, xa remato xa cal é este primer turno. O concelleiro de área non nos dixo nada do importe da deuda que temos a 31 de decembro do 2023. Nos dixo varios conceptos, pero non nos dixo o total. Non debo escoitar. Mire, eso sí que está recollido na conta. Na conta e nos informes correspondientes de intervención. Temos unha deuda financiera aos préstamos, que dicía vostede antes, 2.726.000 euros. Efectivamente. Se vostede a isto lle teñe en conta os reconocimientos extrasocial de créditos, que temos 3, o outro vendrá a continuación, que suman un total de 2.032.000 euros, e se temos en conta o remanente de tesorería que acaba diciendo os concelleros de área, pois temos unha deuda a 31 de decembro de 2023 de 3.363.000 euros. 3.363.000 euros. Pero a cousa non queda aí. Porque no préstamo que ustedes formalizaron conjuntamente o Partido Socialista no mes de marzo, se non me lembra a memoria, por 2.100.000 euros, que están aquí dentro destes 2.700.000 euros, eso hai que sumar hasta o ano 30-35 os intereses. Xa me parecía raro que cumplir o tempo. Os intereses. Medio minuto dos 10 establecidos. Remato xa, señor. Xa era raro que cumplira vostede. 626.000 euros de intereses que hai que pagar desde o 2024, desde este ano, hasta o 2035. O sea, unha media de 52.000 euros a maiores que empezaremos a pagar este ano. Gracias polo tempo extra, alcaldesa. Eu non lle din, colleu no vostede, porque non sabe cumplir co regulamento. Palabras, Partido Socialista. Bueno, Fala cando teñas turno de palabras, Santi, non antes nin despois. vale, Adiante. nada, Adiante. vou ser máis breve co compañero Joaquín. Coincido con algunhas apreciacións que fai el no tema de que era necesario unha regulación das subvencións a deportistas ou das subvencións das traídas de agua, e probablemente moitas cousas máis. Simplemente, o que pasa é que entendo que a aprobación da conta xeral 2023 ao final é un documento técnico que simplemente é necesario para que se siga traballando, non é un debate dos orzamentos, senón do que xa está feito. Agora, pouco se pode facer o que se fixo ben ou o que se fixo mal. Por lo tanto, simplemente o debate será nos próximos orzamentos cando se presenten. Grupo Mixto, Tano. Bueno, a mí gustaríame estar agora mesmo debatendo uns orzamentos en vez de estar debatendo a conta xeral do ano pasado, porque entón poderíamos estar falando dos ingresos que necesita este Concello e a onde se quere dirixir o gasto. Como iso non é posible, nin parece que vai a estar a man, polo menos de inmediato, temos que debullar o documento de conta xeral do 2023 e ver o goberno, ou os gobernos, porque houve dous, que fixeron cos cartos o ano pasado. O documento, sí, efectivamente, é un documento técnico, está todo no seu sitio, non vamos dicir nada ao respecto. En todo caso, moito, creo que se debe recoñecer o esforzo que fai o Departamento de Intervención, porque no seu informe di algo queixándose continuamente do nivel que ten de traballo, da falta de recursos que ten ese departamento, e todo iso o que pode levar é a que tampouco se extrañe de que haxa erros, que poida haber erros no documento que se presenta aquí. Ese papel de intervención eu creo que hai que louvalo desde este conxunto da corporación, porque efectivamente un departamento onde está unha persoa titular e unha persoa auxiliar administrativa para todo este traballo, lembremos, quero lembrar que superan o número de facturas, 4.000 facturas
e o documento que se nos presenta ten casi 500 páxinas. Hai que louvarlle o traballo ese departamento e, en todo caso, recoñecer seguramente que traballan o que non debían traballar ou nas condicións que non debían traballar. A nos gustaríanos entrar en algunhas cuestións que creemos que definen o mal facer do goberno en canto a orientación do gasto. Mire, o 24 de xullo pasado saía no xornal oficial do goberno local de Salceda unha declaración da señora alcaldesa na que dicía que a adecuada contención do gasto sen restar servicios aos veciñas e veciños permitía ter 1,5 millón de euros para pagar facturas. É difícil comer iso, ese titular, porque se unha forra e debe 1,5 millón que vai pagar, en todo caso non está forrando nada. Pero que a nós, mirando máis de perto determinadas áreas ou determinadas actitudes respecto do gasto, gustaríanos pôr o foco en unha cuestión importante. Moitos dos traballos moitas das facturas que entran neste concello son de traballos, primeiro, que se encomendan sin ningún tipo de licitación, traballos que maiormente teñen unha carga importante no conxunto da factura do que é a man de obra e que se están encomendando a empresas porque o cadro de personal deste concello fai aguas. Fai aguas en canto que a relación de posto de traballo ten 44 postos e deses 44 hai 9 postos que están sin cubrir. Casualmente, deses 9 postos, a maioría nun departamento tan sensible como é obras e servicios. Bueno, indudablemente, nos creemos que este goberno local está renunciando a facer política de xestión do personal en aras de subcontratar externamente e o que non se nos di ou o que se pretende pasar por alto é unha cuestión moi importante e é cada factura que chega a este concello de servicios que podía facer o personal se estivera contratado e esas plazas estiveran cubertas teñen un coste adicional para a veciñanza dun 30%. Por qué? Porque esas facturas levan un IVA e a parte do IVA levan a porcentaxe que cada empresa pretende gañar, que normalmente non baixa do 10%. Este concello non é un consumidor final co cal o IVA non pode compensalo. Non é unha empresa que fabrica un produto e encomenda fora e compensa IVA. O concello é un consumidor final e non pode compensar o IVA, co cal os servicios que estamos pagando por falta de cobertura das plazas de personal, estámoslas pagando con un 30% de recargo. Con un 30% de recargo como mínimo. Xa me dirá o goberno se esta actuación ou este xeito de actuar se diferencia moito do que faría o Partido Popular. Eu creo que non. Eu creo que non. Porque estamos falando de máis do 20% do personal. E, en todo caso, eu relaciono algunhas partidas onde as facturas son claramente un malgasto nese 30% porque as facturas son, sobre todo, man de obra. Falamos de limpezas. Nós sumamos, se nos pode esquecer algunha factura, 453.000 euros. Lixo, 61.000 euros, mantementos ordinarios, 20.000 euros, rozas, 86.000 euros, xardíns, casi 56.000 euros. Dos traballos que nos localizamos de facturas de obras, hai unha parte que, indudablemente, podía estarlo facendo un departamento normal e corriente de obras e servicios se tivera o seu personal que partimos da base de que as 44 persoas é un cadro de personal corto neste concello comparado polo menos cos concellos veciños. Isto ten que correxirse. Isto ten que correxirse porque
señora Castiñeira, non nos digan que fan política de esquerda e logo na práctica non se distancian en determinadas cousas do que podía facer a dereita. Este recargo do 30% non só é neste tipo de partidas. Hai algunhas cuestións, como, por exemplo, ver unha factura dun taquilleiro na piscina municipal e se nos facturan 6.122 euros por unha persoa na taquilla, supoñemos que nos meses de xullo e agosto, na piscina municipal. Son dúas, pero bueno. Hai outras partidas, fixos aquí referencia a protocolo de propaganda e publicidade. Son dúas partidas moi aleatorias. Nós creemos que son dúas partidas que para o veciño, para a veciñanza son fume, pero para quen as usa son vaidade. E é que no protocolo efectivamente se gastaron 62.700 euros. Ainda lle quedaron, mire, remanente negativo de 19.000 euros que se gastaron de máis. Pero en propaganda e publicidade, cando vemos a relación de gasto de 61.000 euros, pensábamos, e ademais aparece un remanente positivo de 8.700 euros, pensábamos que aforraran algo, que non gastaran toda a partida de publicidade e propaganda. Pero cando nos imos á partida de acreedores a final de ano por operacións reivindicadas e non pagadas, resulta que nos topamos que se deben de propaganda e publicidade 14.400 euros. Nos topamos, eu creo que o señor Xaquín seguramente non lle saiu ben a suma, nos topamos con casi 140.000 euros entre as dúas partidas. Para nós é un mal exemplo, dada a situación económica deste concello. E sabe o que significan estas dúas partidas prácticamente de libre disposición? Máis do 4,5% dos ingresos directos que este concello ten dos veciños e veciñas do noso municipio. Máis do 4,5%. Nos analizamos outra área, a 33, cultura, protección do patrimonio e festas. En todo caso, se me acaba, supoño que teremos segunda oportunidade, onde, que casualidade, quedan sin gastar de cultura 152.000 euros dos 465.000 orzamentados, pero que gástanse en festas 217.000 euros, 43.000 máis dos orzamentados. A min dame pena ver que quedan 150.000 euros de cultura sin gastar, en cambio, de festas se sube a partida sobre o orzamentado en 43.000 euros. Vou non deixar aquí, supoñemos que temos unha segunda parte, volveremos a intervenir. Gracias. Segunda quenda de 5 minutos, Movemento Salceda. Canto dá de si un documento técnico, sí, señor. Bueno, podo empezar polo grupo mixto, que foi o último que falou, non? Dice que hai erros no documento, non vexo que houbera ningún tipo de alegación no documento, que se hai erros sí que pode haber alegacións, polo tanto, bueno. Dice, bueno, señor Salustiano, que facemos un goberno de dereitas, non? Curioso que diga el cando, pois, sempre se está alineando co Partido Popular de Salceda nas votacións. E, curiosamente, tamén na forma de debatir, non? Con, pois, bueno, con estas medias verdades e sempre terxiversando os datos e as cifras. Porque, vamos, o invento ese do 30% non o vou comentar, non? E despois falar de que privatizamos, en fin. Somos dos poucos concellos na contorna que ten o lixo municipal, moitos outros concellos e moitos do Bloque Nacionalista Galego, que creo que o partido parecido que vostede representa, pois teñeno privatizado, non temos o público. As cifras son as que son, xa o dixen, en documento técnico, pero hai servizos públicos que temos que ofrecer e que non podemos deixar de ofrecer. O desbroce non o facemos. A limpeza dos edificios municipais tampouco a facemos. Bueno, eu penso que temos que facelo, debemos facelo e continuaremos facendo. No do persoal, bueno, tamén é curioso, non? Que fale vostede diso, cando agora mesmo estamos en diferentes procesos de persoal e se está traballando moito, como, por exemplo, o proceso de estabilización ou a creación dunha bolsa de administrativos ou tamén a creación dunha bolsa de traballadora social.
bueno, son expedientes que están abertos e que están en marcha na contratación de persoal. E, bueno, se vostede non me cree porque isto é a futuro, por exemplo, nos últimos anos contratáronse e entraron a traballar no Concello 3 persoas funcionarias interinas. E incluso vou e que podo eliminar o de persoas e dicir 3 funcionarias interinas nos departamentos de vías e obras ou de obras e servizos, como chamas ti. 3 persoas que, con procesos selectivos, comezaron a traballar no Concello ocupando prazas vacantes. Fan falta máis e pouco a pouco iremoslo sacando. Nosa idea sería sacar todo, encantados, pero ao final o volume de traballo é o que é para un Concello das cifras de Salceda. Bueno, a Joaquín, en fin, xa non sei se responderlle ou non, porque ao final o que vai dicindo sempre é mentira e falsas verdades, medias verdades, perdón, e ao final trae o discurso preparado da casa que nin sequera ten a decencia de escuitar o que o concelleiro de Facenda dice, porque eu claramente sí que dixen a cifra da débeda total, que non o pueden consultar, pero o que teña que apuntado e son cifras extraídas da conta xeral e, por certo, cifra que tamén dixen na comisión informativa e que ali non me dixeche nada, de 2.650.870,97 euros. Esta é a débeda total que figura na conta xeral e desgloseino, sin problema, pode ler acta ou ver o vídeo. E pouco máis, ao final, isto é a conta xeral, isto é o pasado e, bueno, penso que deberíamos falar máis ben de futuro. Importante, sí, un tema que me esquezo, perdón. Publicidade e propaganda, por exemplo, tamén hai gastos pois, que se incluyen pois, da Festa dos Callos. Supoño que tamén estarán en contra diso, ou da Festa do Cristo. Hai gastos que son de publicidade e propaganda que son da Festa do Cristo. Entendo que, bueno, tamén estades en contra deses gastos. E respecto de cultura que dicía Tano e festas, bueno, unha terxiversación máis das cifras por parte do grupo mixto. Remato con as traídas. Evidentemente, dixeche que non se executou esa partida. Como ben saberás, facendo cumprimento do plan de axuste aprobado por esta corporación, incluía a reducción de 10.000 euros nesa partida. Debido a que non podíamos actualizar os ingresos, como ben estaba recollido tamén nesa partida, pois tivemos que cambiar reducir máis gastos, non? E entre un dos gastos que se reduciu no 2023 foi esa partida, dar cumprimento a un plan de axuste aprobado por esta corporación. Pero seguimos colaborando coas traídas, como sempre se fixo, colaboracións puntuais e tamén colaboracións que non custan tanto, pero que son un traballo moi bo e moi interesante para as nosas traídas parroquiais, que está levando a cabo, ademais, agora mesmo, o meu compañeiro concelleiro de Axenda Ecolóxica, Marcos, e que é o mapeo e cartografiado da rede de diferentes traídas parroquiais. Un traballo que non é moi custoso, pero que sí que é moi importante para as traídas, que xa que moitas delas pois, non teñen esta rede cartografiada, non teñen un mapeo feito, xeolocalizado, bueno, podría explicarlo moito mellor o meu compañeiro, pero moi importante e que sí se está facendo, polo tanto, insisto que sí, que se está colaborando cas traídas veciñais. Nada, remato dicindo que, bueno, este o, como ben dixan, conta xeral, estamos falando de pasado, e, bueno, confío e sei que en breve, pues, bueno, vir aquí e poderemos debatir aquí o futuro, no? Os novos... Pasaste todo o tempo, despiste medio minuto. Que en breve poderemos traer aquí os orzamentos para debatir e que cada quen pois, poña o seu punto de vista do que Salceda merece, non? Se Salceda merece gastar o diñeiro que ingresamos, que, como ben dixo Joaquín, ingresamos máis do previsto no ano 2022, se Salceda e os veciñaces de Salceda merece que invirtamos nos servizos que nos demanda, ou si, pois, pola contra, decidides que non, que é mellor que Salceda non merece esos servizos, que haya unha amnistía fiscal, que ao final é o xeito preferido do Partido Popular, e que sigamos pois, con os ingresos e con un orzamento por debaixo das nosas necesidades. Antes de darlle a palabra ao Partido Popular na súa segunda quenda, eu anotei 4 cousas aquí, a maioría xa se explicou o meu compañeiro Alex, pero sí que non vou pasar por alto esta frase, ano tras ano, falamos do mesmo, dita 4 veces por Joaquín. Vostede acaba de decir, ano tras ano traen exactamente sempre o mesmo discurso, ademais un discurso que creo que xa conocemos todos, catastrofista,
de quiebra, de bancarrota do Concello, non seguimos aquí. Nós seguimos aquí, pero ano tras ano repite unha e outra vez o mesmo discurso. Nin siquiera non lle vou permitir que estea falando mentras eu estou no meu turno de palabra. Teña un pouco de respeto e educación. Faga o favor, que eu cando fala vostede non falo. Teña respeto e educación. Pois o que vos decía, ese sentir catastrofista que sempre ten o concelleiro Joaquín, el que levou tantos anos á área de Facenda, non moi ben, por certo, fala de débeda financiera, cando precisamente o préstamo que estamos soportando aínda é o do Parque Raíña Aragonta por unha expropiación indebida. Igual vos pode falar mellor el diso que eu, ahora ven aquí a falarnos de débeda financiera. Pois mira, tamén tiña anotado o das traídas de auga, que efectivamente eu creo que non lle foi a dar ningunha queixa, ningunha traída de auga da falla de colaboración deste Concello cas mesmas. Será que vostede non fala moito con elas ou non ten o coñecemento suficiente. Ademais de empregar os 30.000 euros, como ben lle dixo o concelleiro Ales, que o está facendo dende o Departamento de Medio Ambiente e de Axenda Ecolóxica, o compañeiro Marcos Troncoso. Ten pouca información, debería estar máis informado para ser concelleiro. En canto a publicidade e propaganda, o debate de sempre. Da igual que sexan convenios ca prensa, que estou esperando a que me digan cales se eliminarían dentro do Partido Popular, da igual que sean convenios deportivos, da igual que sean pinchos aos centros culturais ou aqueles colectivos sociais que veñen a facer o ciclo cultural. Iso sí, nunca vamos a chegar ao gasto de 30.000 euros de pinchos de inauguración deste santo edificio. Para chegar aí, ainda fai falta moito. Hombre, estean sempre co mesmo discurso, creo que xa é cansino, é que ninguén yo compra. Ninguén yo compra. En fin, é curioso. Máis diñeiro para todo o mundo, pero sin ingresos. Ese discurso é moi populista, pero non lle compra a ninguén. Joaquín, a súa quenda, 5 minutos. A ver se esta vez o cumple. Es como Alejandro. Pois non terán, porque pasouse un minuto e Alejandro na primeira quenda consumiu exactamente 5 minutos 38 segundos. Bien, a verdad que demagogia, a señora alcaldesa, vai sobrada. Vai sobrada. Mire, estamos dicindo prácticamente ano tras ano, mira un pouco, hoxe, usted ve os informes, non sei se verá ou non, son exactamente o mesmo. Levamos así, ano tras ano, con os mesmos informes. E os informes dicen o que dice, e que mencionei anteriormente. O da trilha de aguas, é o que está na liquidación. Que figura na liquidación, no documento da liquidación? Crédito disponible, 30.000 euros. É o que está no documento, que ustedes dicen que é un documento técnico. Así figura, 30.000 euros. Crédito disponible. É certo ou non é certo? É certo ou non é certo? Non lle dixo o concelleiro, de verdade que non o escoita. No, debería eu dixen que non se dispuso de 30.000 euros das patrullas de aguas e está íntegramente aí. Mire, da igual, vai non repetir publicidade e propaganda. Publicidade e propaganda. Lo hemos dito por activa e por pasiva que non estamos en contra de eliminar esa partida. Ou usted nos quitou-nos a nos dicir eso de eliminar esa partida? Cambiou o conto. Escoita, por favor, respeta a intervención, señor concelleiro. Usted alguna vez ouviu-nos decir... Perdón, Joaquín, non quero interrumpilo. Si pare o tempo, paro o tempo, non se preocupe que lle dou máis. Santi, métete na cabeza que de momento quen preside esta sesión plenaria son eu. E trato de facelo con maior respeto e educación e cumplindo os tempos, incluso sendo xenerosa nos mesmos. Se hoxe estás nervioso, non sei por que motivo, porque teño que decir que normalmente eres bastante respetuoso e educado, hoxe estás un pouco, na miña opinión, fora de punto, por favor, tes que respetar a presidencia e a presidencia é miña. Adiante, Joaquín. Adiante, Joaquín. Pero que te pasa hoxe? Adiante, Joaquín. Continuamos. Publicidade e propaganda. Volvo a dicir o mesmo. Non nunca dixemos que estamos en contra en eliminar esa partida. Jamás. Busquemos usted un acta. Non sei se leerá, pero busquemos usted un acta. Non le poña eso. Jamás. Ora, unha cousa é unha cantidad máis ou menos sensata e tendo en conta a situación económica deste Concello e outra cousa é a barbaridade que ustedes se gastaron no ano 2023. Esa é unha auténtica barbaridade. Dicía o señor Alejandro do liso que está en municipal, o servicio liso. Ante unhas facturas que emite unha empresa polo personal, chofer e operarios, son municipales. Eso está privatizado. Pode contestar. Encuberta, pero está privatizado.
A xente necesita vacacións. Antes, señor Salustiano, cando gobernaba o Partido Popular, era personal deste Concello. Ahora non ocurre na maioría das veces. O sea, cando falta de personal, aí xa ten un dato. O mismo pasa co servicio de limpeza. Antes era personal deste Concello. Vías e obras, personal deste Concello. Biblioteca, personal deste Concello. Que ahora entran facturas de máis de 3.000 euros por unha persona nunha empresa privada. Era personal deste Concello, señor Salustiano. Entón, non diga usted que nós, políticas de dereita, non sei que historias, creo que se lían un pouco, porque xa me dirá usted que aplicar políticas de dereitas xa lle dixen unha vez, ou de izquierdas aquí en Salceda. Usted está de acordo con un novo centro de día? Sí, verdad? Nós tamén. Está de acordo en mellorar as instalacións deportivas? Seguro que sí, nós tamén. Está de acordo en facer o saneamento en Sotelo e en Entenza? Seguro que está de acordo, nós tamén. Está de acordo na Galiña Azul? Seguro que sí, nós tamén. Iso que é, de dereitas ou de izquierdas? É o sentido común, ni máis ni menos. É o sentido común. O sea, quítese ese mantra de dereitas, de izquierdas, que aquí somos 9.500 veciños. Olvídese deso e traballe polos veciños. Deso, dereitas e izquierdas, a min eso, polo menos, quedan moi lesos, A min eso quedan moi lesos. Señor Alejandro, decía de usted que o dato da deuda o inventamos. Mire, dixemos 3.363.000 euros. Usted dixo menos. Balance de situación. Non sei se o ten ou non. Deuda a largo plazo con entidades de créditos, préstamos. 2.726.000. Só usted na deuda dixo que había 2.650.000. Só en préstamos se hai máis. Hai uns reconocimientos extrajudiciales de 2.032.000 euros. Hai que ter en conta o remanente positivo de tesorería. Faga usted a cuenta. Faga usted a cuenta. Eses documentos están aquí na conta. Non os inventa o Partido Popular, están aquí na conta. Non, faga usted a conta e recollo os datos de aí. Pois, non sei que dixo da amnistía fiscal. Quen dixo aquí a amnistía fiscal? Aquí deste grupo, quen dixo estaba de acordo con a amnistía fiscal? Pero quen dixo eso? Vai que pagar impostos todo o mundo, e sustos, e non pagar uns e outros non, como saldo do socorro. E non pagar uns outros. Depure usted que é a súa responsabilidade, depure esa conta. Que é o que ten que facer, entre outras cousas, depurar esa conta. Que é injusto que uns paguen impostos e outros non. Anda, o concelleiro. Ao filo do que falaba o señor Salustiano do personal, eu creo que debía facer algo máis. Está ben criticar o goberno, para usted se ve que tampouco é un documento técnico, senón que creo que temos claro que é un documento que recolle a xestión do orzamento por parte do goberno municipal. A parte do que eran chamar de documento técnico. Iso é unha excusa moi fácil. E usted tamén acaba de plantear nese sentido. Un tema personal. Home, debería facer algo máis, ir máis alá. Non é só criticar o goberno a veces. Debería ir máis alá. Polo ben dos veciños. E a mellor hasta polo seu grupo. O mesmo lle digo ao Partido Socialista. Usted acaba de decir que coinciden algunhas cousas con nós, pero seguramente que vai a votar a favor deste documento. Entón, aclárense vostedes. Xa tengo o minuto que quería, Joaquín. Pois nada, remato nada máis. Se usted está a espera de debatir sobre orzamentos aquí neste Concello, vai tela complicado. Ou entra no goberno e trae usted os orzamentos para debatir, porque senón non vai haber orzamentos. Partido Socialista. Gracias, alcaldesa. Bueno, volvendo despois destas intensas intervencións dos outros grupos, vale, en primeiro lugar, Joaquín, que acabo de quedar en blanco, que vamos a votar a favor, pero que coincidamos en cousas con vos, vale? Non é nada tal, vale. Entendemos, como ben dixeches, un documento técnico que creo que é imprescindible para que se sigan tramitando determinadas subvencións e xestións por parte do Concello. Entonces, votarlo en contra significaría darlle marcha para atrás a moitas subvencións que poida pedir o Concello e así como a determinadas xestións. Eu, como digo, polo momento, bueno, agora hoxe entrou Iván, hasta hoxe os compañeros éramos os novatos, estamos aprendendo algunhas cousas, pero
O pouco que levamos dado, entendo que se votamos nisto en contra, o que facemos é que lle volvemos mandar a intervención e o que ten que presentar outra vez. Si me estou enganando, que se me corrixa. Entonces, si o que interesante é presentar uns orzamentos que é o que temos que debatir, teremos que pedirlle aos que están no goberno que si presenten uns documentos e debatilos, non falar sobre o que xa está feito, que agora pouca solución ten, entendo. Grupo Mixto. Ben, eu non cataloguei este goberno de dereitas, dixen que facía política de dereitas. Señor Núñez Troncoso, pensei que me estaba facendo unha proposta política, pero xa vexo que vostede do antipolítica tamén, non? Vostede, as ideas dereitas, esquerdas, non existen, non? Ben, eu continuo en todo caso onde quedei, por respetar os tempos, pero teño ainda algunhas cousas e a nos chamarnos a atención algunhas facturas. Aquí hai, gastanse, localizamos máis de 7.000 euros en preitos. Gustaríanos saber deses preitos que se pagaron, cantos foron por cuestións relacionadas co personal do Concello. Facturas, temos algunhas que nos chaman moito a atención. Unha que é de xuño do ano pasado, que é medallas de concelleiros 5.200 euros. E nos preguntamos a que se debe esta factura, se as medallas son patrimonio municipal, están no inventario do Concello. Outra factura que nos chama a atención é mantemento anual da páxina web apraza.gal. Algúna vez alguén sabía que había este Concello tiña unha páxina web que lle chamaban apraza, non praza.gal, que é un xornal digital, senón apraza.gal. Estada de baixa esa páxina, creo que ninguén sabía que existía, non? O feito de que o servizo de intervención estea como estea dá lugar ao que nós entendemos. Aquí hai unha factura que entendemos que está duplicada, do 20 do 10, un anuncio nun medio de comunicación, simplemente o único que muda é o número de factura, 490 492. O importe é o mesmo e o anuncio é en foro tal, número 70 de outubro de 2023. Dúas facturas que din exactamente o mesmo. En abril do ano pasado temos unha factura que é Ruta das Canteiras, 316 euros. Non entendemos que aquí chegue calquera que queira organizar unha excursión cos amigos e o Concello teña a caixa aberta para pagarlle os petiscos, os pinchos. Non o entendemos. Igual que non entendemos que haxa unha factura de gráficas por unha edición de 1000 exemplares do libro Recortes da Historia de Salceda. Eu non sei se o resto das membros da corporación teñen coñecemento fora do goberno de que libro ese, eu non teño nin idea. 1000 exemplares daba, cando menos, para que os membros desta corporación tiveramos coñecemento e, se tal, un paralelo, non? Chámanos moito tamén a atención outra factura do 30 de agosto, unha visita ao Pazo de Pegullal por 350 euros. Mire, señora Castiñeira, nós pensábamos que co patrocinio que vostede fai dos viños do Pegullal xa estaba pagado os servicios de uso dali do Pazo, non? O que agora nos enteramos é que o branqueamento que se fai de determinadas persoas, a parte custa nos cartos, non? E a parte é un branqueamento que é imposible de levar adiante, eso nin con agua de Sousas con gas, non? Porque non vamos a esquecer, nin debemos esquecer nunca, que a maior quebra industrial do Estado español está relacionada con xente desa propiedade e non nos extrañaría tampouco a vista do que hai de algún día chegar a ver unha factura de desplazamento ao Soto del Real por parte de alguén do goberno local, non? Creemos que a parte da estética fai falta moita ética, E aquí, en principio, deixamos, porque temos logo outro apartado económico, pero non se esqueza, lembro yo, señor concelleiro de Facenda, de que os 700.000 euros de remanentes aforrados en personal, e somos xenerosos na cifra,
porque o remanente non gastado en personal son máis de 800.000, pero lle restamos máis de 100.000 de personal que contrataron para o que non tiñan partida orzamentaria. Entonces, dos 700.000 euros que logo se dedican a contratar empresas sin ningún tipo de proceso, facendo amigos, escurrindo a xestión de personal nun concello que para nós é unha parte importante do tipo de política que se debe desenvolver, polo menos ideolóxicamente, desde a nosa posición. Nos gustaría que empezáramos a falar dun orzamento no futuro e nos gustaría que empezáramos a falar de corrección deste tipo de cousas. Gracias. Teño un último turno, non? De 3 minutos, sí. Bueno, nada, en primer lugar sí que simplemente a Joaquín comentarlle unha cuestión. Pois mira, na próxima semana, na semana que ven seguramente, pois adxudicarase, farase un contrato para o suministro dun software de recadación, un programa novo de recadación. Este concello nunca tuvo esta ferramenta que facilitará en moito a tarefa de tesourería para, pois, entre outras cousas, ir rebaixando esa conta de dereitos de dubioso cobro. Tamén anunciarlle que eses dereitos mándanse a Oral, e a Oral fai resolucións, como esta semana que nos entrou unha resolución na que nos aprobaban 40.000 euros destes dereitos de dubioso cobro. Evidentemente, vostede prefire decir que uns pagan impostos, outros non, cando, como concelleiro de Facenda que foi, supoño que saberá que hai empresas que van a quebra, empresas que desaparecen e que quedan sin pagar, xente que se declara en quiebra, que se declara insolvente. Entre eses están eses dereitos de dubioso cobro. Non intenten ganar a xente dicindo que non se pagan impuestos. Aquí todo o mundo paga impuestos e os impuestos páganse dun xeito xusto. E se non, denuncio e dígame en que ordenanza fiscal non se pagan impostos dun xeito xusto. E o Grupo Mixto, pareceme curioso que tralla todas as dúbidas hoxe que este pleno, cando antes da comisión informativa, que en realidade é para resolver esas dúbidas, non fixo ningún tipo de aportación. Tivo a documentación a súa disposición o 17 de junio. A comisión informativa foi o 24 de xuño. Tivo 7 días para facer os seus deberes como concelleiro e preguntar este tipo de dúbidas, cando os trae ahora o pleno, cando non hai non é tan doado, evidentemente, buscalas. Pero, sí que che podo contestar unhas cuantas dúbidas que teña apuntadas aquí. A Praza Puntual, foi unha web da Praza de Bastos que se puxo en marcha na anterior legislatura e que actualmente xa non se usa, pero que, evidentemente, no ano 2023 si se usou. Despois, o da ruta 4x4, o de Pegullal, entendo que nas súas políticas tampouco están incluídas a colaboración con colectivos, non? Entendo que vostedes no momento que entren aquí pecharán, polo que dice, todas as colaboracións cos colectivos sociais do Concello. Si esa a forma que pensa o Grupo Mixto de gobernar, evidentemente alegrámonos de que vostedes non decidiran non entrar no goberno, porque nós sí que seguiremos apoiando os colectivos. Recurtes, o libro Recurtes da Historia, xa vexo que non, na final, non sigue o día a día de Salceda, non coñece a veciñanza de Salceda e non coñece a persoa que publicou ese libro. Unha persoa de Salceda que escribiu este libro, un libro que é a segunda, ademais, edición xa que dun traballo no que recopilan moita información do noso pasado, un pasado moi importante que debemos coñecer e que a verdade é que se presentou. E estamos moi orgullosos deste tipo de iniciativas e, polo tanto, seguiremos apoiando a veciñanza con este tipo de iniciativas. Cando queiras, podes pasar pola Alcaldía ou pola Concellería de Cultura e entregaráseche un exemplar, xa que non foches o día da presentación que foi cando se repartiron. E remato co tema das medallas. Sí, ano pasado mercáronse unhas medallas para a Corporación Nova, 13 medallas, pois porque non había 13 medallas. O Concello só contaba con 12 medallas e ademais, estas medallas eran de diferentes modelos. No ano 2007, cando se entrou no goberno, cando houve un cambio de goberno, eran exactamente esas 12 medallas distintas.
e pensamos que no ano 2023 era bo e os concelleiros merecen, e aparte é un custo que non me parece elevado para o que é e que en teoría durará moitos e moitos anos. E pouco máis, simplemente acabo en cambio agradecendo, isto é raro que ao final que agradezamos a labor da oposición, pero sí que agradezo o exemplo de responsabilidade que está efectuando o Partido Socialista, porque poden estar en contra da xestión, pero ao final este é un documento técnico e, polo tanto, vótano a favor, que penso que, exercer responsabilidade, a responsabilidade para que a veciñanza nos votou e a responsabilidade para que a veciñanza nos puxo aquí. Pois nada, antes de dar paso á lectura da proposta, non. Son 3 turnos. Vale, pois antes de que fales, esperas que falo eu, vale? Gracias. Contestarche 2 cousiñas, Joaquín. Nos departamentos, cando gobernabades vos, só había personal do Concello porque non ofrecía de servicios, evidentemente. Caso, por exemplo, a biblioteca, que se prestan servicios ben diferentes e, ademais, hai un horario máis amplio e incluso turno de tarde como demandaban moitas persoas no verán para poder estudiar. Claro, vostedes non ofrecían eses servicios. E precisamente cando vostede era concelleiro de Facenda, lembro, cando se chegou ao goberno no 2007 se fixo unha revisión precisamente de quen pagaba tasas e quen non, pois a metade da esfarrapada non as pagaba. Non vou dar nombres porque non estaría ben apuntar co dedo os veciños que non as pagaban, pero esa é a realidade e os documentos están aí para mostralos. Entonces, que veña Joaquín a dar clases de leccións de ética, de que hai que cobrarlle a todo o mundo por igual, non. Este Concello, este goberno fixo o seu traballo xa no seu momento e sigue a facelo aplicando unha carga impositiva xusta á veciñanza. Non dea leccións cando vostede durante moitos anos non foi precisamente exemplar. O compañeiro Tano, ten vostede unha oratoria, un discurso perfecto, pero eu creo que ten un problema. Non entende, por exemplo, o sentido desas facturas de colaboración cos colectivos sociais porque non nos coñece e porque non asiste a ningún solo acto. Polo tanto, non saben que traballo desenrola e o beneficioso que é para este povo. Tan sinxelo como é iso. E, ademais, non ten experiencia do goberno. Eu ofrecínlla incluso que escollera as áreas. Personal, creo que lle viría como anel o dedo, non o quixo. E creo que esa falta de experiencia no goberno pois falle cometer erros ou falar de utopías. Eu creo que debería preguntar máis aos gobernos do BNG de todo o país como xestionan precisamente o tema do personal ou dos servicios públicos ou cales teñen privatizados ou non. E non vir a dar leccións de maneira tan sinxela, altruísta a este salón de plenos. Dito isto, como é un punto económico, que aínda seguimos no mesmo punto, hai 3 quendas de 10, de 5 e de 3. Joaquín, 2 minutos. Sí, pero ele ademais ten 3 minutos de quenda de pecho, seguro que non a utiliza. Adiante, tes 2 minutos. Joaquín, tes 2 minutos. De acordo. No, 2 Ben, minutos. alcaldesa, Acaba de mire, apuntarme a secretaria. Paréceme que usted ten unha confusión cos términos económicos. Usted falou de tasas. Non eran tasas, eran impostos. Era o IBI. E yo explico, porque pasaronlle mal a chuleta. Pois digo que ten unha confusión mental aí entre tasas e impostos. E impostos. E lle vou dicir, a nota pasaronlle mal. E o IBI. Sabe cando se deron de alta o modelo 902 eses inmuebles todos? No ano 2005. Sabe cuánto estaba catastro en valorar eses inmuebles todos? Cando tardaba? 2-3 anos. Entón, primeiro informe, alcaldesa, porque non mete a pata, confunde tasas con impostos e despois tamén confunde ao mesmo tempo a veciñanza. Mire, Partido Socialista, Surso, mire, votar a favor isto, onde que sea un documento técnico, ao final usted está a aprobar a xestión do orzamento. Chámolle como queire, díalle a votas que lle queira dar, así de claro. Entre elas, incluye a eliminación da partida da tría de agua. Se usted está de acordo con eso, pois nada, vote a favor. Non hai moito máis que dicir. Señor Salustiano, eu esperaba que usted reconocera polo menos que meteu a pata cando falaba de privatizar o tema de personal. Diño un par de exemplos. O de requilla de lisos, cando gobernaba o PP, era municipal 100%, o de limpieza viaria 100%, vías e obras, había bastante máis personal de vías e obras que hai agora,
biblioteca, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces aí creo que está un pouco raro. Eu contaba que iba a ponerse a reconocer que tuvo un erro aí. Señor Alejandro, remato, señor alcalde. Señor Alejandro, alegro que compraran ou adquiriran vía subvención esa aplicación. Alegro, pues, por lo menos, a ver si realmente se vai o saldo desa cuenta do seu cobro, que está aí. Se usted ve o remanente de tesorería, pois verá, pon o que pon, 440.000 euros. Ahora non sei quanto será, pero a 31 de diciembre, que é o que estamos debatindo, pon 440.000 euros. Punto e pelota, non é máis que dicir. Xa, home, a mellor tamén se falamos da deuda que hai a data 12, que non a sabemos, a mellor resulta que ainda moito máis, pero bueno, estamos a 31 de diciembre. Gracias. Ahora sí que non me pasé en alcaldesa. Moi ben. Fixéchelo ben, Joaquín, noraboa. Partido Socialista, queredes utilizar esta quenda? Grupo mixto? Bueno, está ben saber que definición ten a señora alcaldesa de colectivos. Está ben sabelo, Eu, en todo caso, pretendín dar un repaso ben pequeno, ademais, dada a cantidad de documentación que é, sobre como se xestiona o orzamento. E eu, para rematar, porque, no fin e ao cabo, os datos me remito, a documentación me remito, non teño outro criterio neste caso, fora do ideolóxico, que efectivamente tamén o poño en riba da mesa, eu simplemente vou ler un parágrafo que fala do informe de intervención a respecto, que di: apreciase unha altísima porcentaxe de execución no capítulo 2, o que pode ser un síntoma de que os créditos non resultan adecuados para o volumen de gasto. Isto é, que casi se esgota totalmente a capacidade do orzamento para financiar gasto. Como se verá máis adiante, a traducción inmediata deste síntoma é a existencia dunha importante cifra de operacións pendentes de aplicar o orzamento a finais de exercicio. Esta cuestión non resulta menor, pois compre ter presente que a mera existencia deste tipo de operacións, agás casos particulares, adoitan obedecer a unha desordenada e pouca escrupulosa xestión orzamentaria, o que acotío dá lugar á realización de gastos para os que non existe consignación no orzamento, gastos que nacen, por tanto, adoecidos dun vicio de nulidade e que poden ser constitutivos de incorrer en responsabilidade contable, así como nas responsabilidades que establece a Lei de Transparencia do Goberno. Non é o BNG o que está dicindo isto, son os servicios de intervención que casualmente están denunciando a precariedade na que traballan, non me digan que nos últimos tempos contrataronse 3 persoas. Miramos o cadro de persoal, temos aquí o cadro de persoal, mirámoslo e miramos que hai de 44 persoas, máis do 20% están sin cubrir. Iso que significa que dos remanentes que presume este goberno local, 700.000 eran de retribucións do cadro de personal porque non están ocupadas as prazas. E logo, o uso que se lle dá, xa se dixo aquí. Se creen que eso é o camiño correcto, indudablemente estamos lonxe. Estamos lonxe. Quenda de peche? Alex, queres usala? Pois pasa a ler a proposta. Propoño pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do Concello de Sociedade de Caselas correspondente ao exercicio económico 2023 e segundo, remitir a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación que a integra a fiscalización do Tribunal de Contas, tal e como se establece no artigo 212.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera e demais normativa concordante ao Ministerio de Facenda. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Repetimos votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sai adiante esta proposta co voto de calidade da alcaldesa. Pasamos ao punto número 4, expediente 1223/2024, outro tema económico, neste caso, recoñecemento extrajudicial de crédito número 3/2024. Das o reloxo, Marcos? Gracias. Boas, de novo. Vale, pois traemos neste cuarto punto o terceiro recoñecemento extrajudicial de créditos
do 2024. Bueno, como no xa o terceiro, entendo que toda a parte técnica xa está explicada nos dous primeiros, pero por se acaso, non? O recoñecemento extrajudicial de crédito é un expediente bastante sinxelo no que pues, están o listados de facturas e o informe de intervención, non? Este recoñecemento inclúe diferentes partidas, diferentes áreas, entre elas pues, unha partida de gastos de inversión de 269.066,39 euros, despois tamén facturas correspondentes ao ano 2023 por 10.196,88 euros, tamén facturas do ano 2023 pero registradas que entraron por registro no 2024, normalmente son as facturas todas do mes de decembro, suelen entrar no ano 2024, que son 168.719,87 e facturas correspondentes ao ano 23 que non contaban con crédito, que isto é 358.568,23. Un recoñecemento extrajudicial que inclúe facturas, que seguro que ahora sacades algunha delas, de servizos e de obras e de investimentos realizados para a veciñanza de Salceda e inclúen tamén pois moitos deses rogos que nos pedides neste pleno, porque claro, vos pedides que fagamos o rogo, pero entendo que despois a factura non aprobaredes. Como ben dixemos antes, como ben dixemos na conta xeral, como ben dixemos cando foi a incorporación do remanente o suplemento de crédito e o crédito extraordinario, gastamos máis, pero que tamén temos remanente de tesorería, tamén generamos de máis, non? Por lo tanto, este recoñecemento extrajudicial de créditos, ademais, vai vinculado, e a súa aprobación e así dice o informe, vai vinculada a entrada en vigor do suplemento de crédito e o crédito extraordinario, que xustamente entrou en vigor onte, despois da súa publicación no Boletín Oficial da provincia. Pouco máis que dicir, contamos esperamos que a corporación aprobe este terceiro REC, pagarlle aos proveedores polos servizos que xa están realizados e que en algúns casos, como na área de investimentos, pues están retrasáronse máis do que esperábamos por distintas cuestións. Algunha pouco máis. No segundo turno seguro que teño algo que aclarar. Quenda para o Partido Popular. Ben, pois nada, estamos ante un expediente, pois digamos que enche o vaso, pero de sobra. Terceiro expediente de recibimento extrajudicial de crédito de 806.500 euros, como ben dice o concelleiro de área, o que fan un total dos tres de 2.032.000 euros de facturas que se deixaron sin pagar no ano 2023. A maioría deles por falta de crédito, o sea, un 40,65% do orzamento de gasto. Conforman este expediente 688 facturas das 2.055 que se dice ben pronto que se deixaron sin pagar do ano 2023. Hai facturas que no momento que vayan a cobrar pois levarán máis de un ano e medio con creces sin poder cobrar desde que entrou a factura neste concello. En este expediente, como nosotros, pois notamos, pois vemos varias circunstancias, como falta de transparencia e control, e vou dicir dous exemplos. No pleno de febreiro, no primeiro recibimento extrajudicial, o concelleiro de área nos dice que había pendiente de inversión de obra nova 249.000 euros. Ahora resulta que son 269.000 euros, o sea, 20.000 euros. Que había pendiente de gasto corriente 386.000 euros. Ahora resulta que son 537.000 euros. Que había pendiente, o sea, cos total dos reconocimientos extrajudiciales serían 1.850.000 e ahora resulta que son 2.032.000. E despois, unha curiosidade, as facturas de inversión, que son 269.000 euros, como acabo de dicir, resulta que o 70% destes 269.000 euros son de facturas que entraron no registro antes do 1 de xuño, o 70%, por 186.000 euros. E o 30% restantes, o sea, 7 meses restantes, 82.000 euros. Curioso, o 70% se gastara antes das eleccións municipales. Eso dicían ustedes na nota de prensa que eran obras urxentes e necesarias. Que curiosidade, son urxentes e necesarias un mes antes das eleccións. Curioso.
Incumplimento de apelación a orden de pago. Aí está o informe de intervención, que dice claramente. Mire, no pleno de abril aprobaron ustedes o segundo requerimento extrajudicial e iban facturas de xaneiro e febreiro do ano 24. Aquí van facturas de marzo do ano 23. Sabe que a apelación de orden de pago, nai. Incumplimento da lei de contratos. Isto é reiterado. É reiterado. Como dicía, aí estou de acordo co Salustiano, ver os informes, pois, é para botar a máis a cabeza. Se emiten, pois, diversas facturas, o que implica fraccionar o servicio ou suministro e así intentar esquivar a lei de contrato e poder adjudicar a dedo. Tal cual. É así, tal cual. E se non yo leo o informe de intervención da señora interventora municipal, que nos dice o seguinte. Compre, en fin, sinalar que se dan por reiterados en este punto os reparos emitidos por esta intervención respecto de distintos gastos de carácter reiterativo e que fan referencia en especial á carencia de contratos para servizos ou suministros que, pola súa naturaleza e o carácter reiterado, non poden ser considerados como contratos menores. Mais claro, agua. Despois hai outra publicidade, hai numerosas facturas que entraron por registro, e vou pedir un exemplo, porque o tempo me dicía antes, pois é o que é. Hai unha factura dun importe elevado, son 11.000, 12.000 euros, de traballos feitos en xunio do ano 23, en concreto, limpieza por onde iba a pasar, ou onde pasou, o rally Ría Baixas. Ese traballo se fixo en xullo do ano 23. Entrou a factura en abril do ano 24, 9 meses máis tarde. Eu creo que temos claro todos que calquer empresario, empresa, pequeno, autónomos, pequeno comercio, cando fan un traballo, un suministro, pois queren curar o antes posible. Digo eu, creo que se temos todos claro. Pois isto en factura, esta e outras, 9 meses máis tarde. Cando a lei dice claramente a obrigatoriedade dos proveedores de que entregar as facturas nun plazo de 30 días unha vez feito o servicio. Isto dice a lei. Está recollido no informe. Veo este informe de tesorería, que mellor igual leu, ou non. O informe de morosidade é ello pon a señora tesoreira municipal. Resumen deste REC, pois que se debe a empresas de reparación e conservación máis de 74.000 euros, na maioría no primer semestre do 23, a empresas que fixaron traballos de limpeza máis de 150.000 euros, combustible máis de 12.700 euros, por certo de combustible, ninguna factura da gasolinera de Salceda, porque non se vai ali a buscar o combustible. Siga a alcaldesa RS que ten cruzado esa gasolinera. E despois falamos ca boca ancha, por decir de unha forma, de que se axuda ao comercio local. Menuda axuda. Ahora sí, publicidade, propaganda, gastos protocolarios, dos 806.000 euros, neste reconocimiento só veñen 2.000. Dos 806.000 euros, só 2.000. E de vídeos propagandísticos, cero. Aí sí que mallaron ustedes as contas, aí cero. Cero porque non vai a ser que a mellor tamén a empresa lle cerre o grifo se quedan ustedes ca publicidade gratuita esa que teñen. Mire, carencias, algunhas das carencias que teñen as facturas. Eu leo tamén o informe de intervención. As facturas e gastos ao obxecto de reconocimiento extrajudicial que nos ocupan carecen de todo tipo de tramitación administrativa e contable e respecto das cales non consta a justificación da súa necesidade, fiscalización e autorización previa do gasto. Mas claro, que agua. E aproveito tamén que temos aquí a Verónica, pois vou dicir unha frase que ela dixo no pleno de febreiro, e leo textual, porque non vamos a entender. Estou prácticamente, ou estaron prácticamente de acordo con ela, con todo, con case todo, e dicía o seguinte: creo que hai que empezar a gobernar para todos e para todas, e sobre todo que haxa transparencia nas contas, que foi a base do acordo que tuvo Movemento Salceda, BNG e PSOE para investila como alcaldesa. Nós podemos sumarnos en
en parte, non a parte final, a outra sí que estamos de acordo. O que dicía tamén o señor Salustiano, para que non se cele, tamén vou dicir unha frase que dicía usted, máis dunha frase. Dicía usted por aquela, en febreiro, fai 6 meses, tamén nos cabe a posibilidade de dicirlle a este goberno local, chega, abonda, non podemos seguir así, e que isto se asimilou hai 4 anos, hai 6 anos, hai 8 anos, e da bella escola que falábamos antes, totalmente de acordo. Onde vai facer un alto e dicir, plantemos aquí e empecemos a mudar o goberno local? Esa é a pregunta. E o que corresponde, cando o que se nos pon diante non ten nin pés nin cabeza, totalmente de acordo, só fai falta ver os informes técnicos para botarse as mans a cabeza, e o peor non é o que temos diante, o peor é o que non sabemos. Totalmente de acordo estou dicindo. Ora, aquela falábamos dun 1.200.000 o reconhecimento. Ora, a suma total son 2.300.000. Dirá algo distinto. Digo eu, quero pensar que dirá algo distinto. Ben, remato xa, señora alcaldesa, que foi un breve. Pero vou rematarme, para darlle o gusto. Mire, remato, quero dicirme ao Partido Socialista e ao Bloque, isto é insumible. E ustedes teñen que reconocer que isto é insumible. Aquí, pois, teñen dúas opcións. Ou entran ustedes no goberno e intentar paliar a situación, ou, senón, tendrán que chegar a un acordo de mínimos co grupo que ganou as eleccións. Non hai esas dúas máis opcións, polo ben dos veciños. Ou ustedes verán seguir nesta situación caótica ou intentar buscar outra situación e mellorar a situación dos veciños, que para eso se elexiron a ustedes e a todos os que estamos aquí, para mellorar as situacións dos veciños en xeral do noso concello. En remato xa ca nosa posición, como é sempre a mesma, nos estamos en contra, e non que estamos en contra de pagarlle aos proveedores, que os proveedores, na súa maioría dos casos, non son culpables desto que está pasando, levan tanto tempo sin cobrar. Algúns sí que son, ou sabían do tema. Non é que sean culpables, senón que sabían. E o exemplo xa puxen antes. Pois eso, queremos aclarar que non estamos en contra, o que estamos en contra é da xestión nefasta que se está facendo aquí cos orzamentos do Concello. E se ustedes queren ver para outro lado, alá vostedes. Alá vostedes. Gracias, alcaldesa. Buenas, bueno, volvemos a falar de contas. Vale, xa que se comentou a presencia desa alcaldesa Verónica Tourón, decir que ela deixou aprobado un plan de axuste para intentar evitar que se siga nun reiteramento por parte do goberno dun REC tras un REC. Entonces, o que lle vou pedir ao goberno municipal é que se aplique o plan de axuste, que se siga a apelación de facturas e que se siga un certo orde do gasto para intentar evitar que continuemos continuamente no REC permanente, porque sí, é certo que o terceiro desta legislatura, e en canto de entrar no goberno, non é a miña intención polo momento, pero, home, todo se pode negociar, Joaquín. Venega. Ben, respecto deste punto, eu pedín uns datos na comisión sobre débeda ou importe das facturas registradas ao día da comisión sin pagar. A mí non me chegou ese dato, non sei se se facilitou ou non. Non se facilitou porque é un documento difícil de elaborar e require tempo. Cando se teña, para se lle chegar. Ben. Bueno, decía o señor Núñez Troncoso, a ver agora se decimos o mesmo, o que di o mesmo sempre el, non? De momento. Nós o que temos que decir é que, primeiro, indudablemente, os proveedores, os fornecedores de servicio son culpables desta situación, porque, según as palabras do señor Núñez, parece que foran culpables, non? En todo caso,
Non sei se teñen connivencia co goberno local a efectos de que gozan dunha situación de privilexio a respecto da prestación de servizos, sabendo logo que van cobrar tamén cando van cobrar. Efectivamente, aquí hai facturas de marzo do ano pasado, tamén é certo que hai de xaneiro, febreiro e abril deste ano, e pagar hai que pagar. Nos gustaría saber que débeda hai para poder realmente expor alternativas a esta situación. Indudablemente, a alternativa pasa irremediablemente por uns orzamentos, porque si miramos os informes de intervención, vemos que o ano pasado houbo de modificacións no orzamento 5 millóns de euros. 5 millóns de euros, que é moito dicir, non? Nós queremos saber ese dato e queremos, sobre todo, que se empece aquí a falar de orzamentos 2025. E falar de orzamentos é falar de outras cousas. E parece que o goberno local non quere atreverse a falar de outras cousas. Simplemente, as únicas opcións que se nos puxo por un par de veces en riba da mesa foi a subida da contribución porque, efectivamente, os ingresos non dan. Nós queremos falar de algo máis que de ingresos, dixémolo en todo momento. E o que nós queremos nese orzamento, nese debate orzamentario, é falar do persoal. Falar do persoal e falar, efectivamente, dos acordos de investidura. Eso que ten tan a man o señor Núñez, o señor Joaquín, que bota a man del cando lle interesa, porque non ten outra proposta que facer. Respecto do persoal, permítame ler unha parte do informe de intervención que di que tense coñecemento neste Concello de polo menos 12 sentencias favorables aos traballadores que os declaran situación indefinida e que continúan no posto pendentes de proceso selectivo, algún incluso tendo transcorrido máis de 3 anos desde a notificación de sentencia firme. Penso que volvemos a ter un problema de persoal, creíamos algúns que estaba superado, parece que non, e, a parte do persoal, as empresas que prestan servizos, como, mentres non se solventa a situación de cobertura do persoal en todos aqueles apartados que sexa posible, como se xestiona a contratación de servicios. Porque ler algo como as nóminas do persoal son confeccionadas por unha empresa externa sen respaldo contractual que se coñeza. Bueno, como isto, efectivamente, outra restra de apartados dos servicios de intervención que falan sempre do mesmo. Iso non é transparencia. Iso non é transparencia nin é claridade. En todo caso, nos aproveitamos para agradecer, iso sí, de que as últimas listaxes de facturas se teñan pasado en formato de folla de cálculo porque nos permite, cando menos, manexar ou cheirar mellor os datos que se nos poñen diante, cousa que ata agora teñamos que facer números para reconvertir formatos de arquivos que se nos pasaban. Queremos apostar porque este goberno local empece a cumprir os cometidos, os acordos de investidura. Sobre todo para, digamos, para quitarlle ao señor Núñez a perspectiva de que algunha vez vai neste mandato municipal polo menos non manter opción, porque non son opción de goberno, para quitarlle polo menos a idea, porque parece que lle vai quitar o sono, non? Entonces, eu pido ao goberno local que conteste as mensaxes cando se mandan e que se poña a traballar nos orzamentos 2025 porque algúns queremos traballar nese sentido, pero fai falta que quen goberna que se poña. Segunda quenda de 5 minutos. Alex. Pois sí, bueno, se non contestei unha mensaxe, Tano, podes volver a enviarme, que a veces, entre unhas cosas e outras, pásaseme unha mensaxe ou podes chamarme que non mordemos ou incluso podes acudir aquí ao Concello que estaré encantado de falar contigo. Tamén, cando se convoca unha reunión para un tema, hai que tratar ese tema e non monopolizar a reunión con outros temas. Por exemplo,
No de aplicar o plan de axuste que comentaba o compañeiro do PSOE, bueno, é curioso. Evidentemente, os actuais concelleiros non estaban naquele momento, pero xa intentamos comezar a aplicar o plan de axuste actualizando os ingresos e, bueno, e este pleno da corporación non o permitiu. Por lo tanto, bueno, a intención aí estuvo e seguro que o volveremos a intentar, pero, bueno, evidentemente recoñecemos que estamos en minoría e hai certas cousas que non podemos facer. Tano, 5 millóns de modificacións, dices esa cifra, bueno, sigues ca política do PP, no? De terxiversar, de decir de alguma maneira. Sí, claro que houve modificación no orzamento, porque cada vez que se recibe unha subvención e se xenera crédito para esa subvención, se modifica o orzamento. Non sei que problema hai, non? Entendo que un pouco máis descoñecemento e da política municipal e de como se xestiona a área económica nun concello que mala fe, non? Penso que non hai mala fe. O do Excel, creo que xa vos lo dixera moitas veces, cando non se podía facer, cando iban en PDF, era unha cuestión técnica do programa. Agora mesmo o programa permite exportalo e guardalo en Excel e envíase vos en Excel. Bueno, a interventora sube en Excel, non hai máis que decir. E o das tarifas, bueno, xa dixen a principio de todo que había facturas do ano pasado, que había facturas de investimento, había facturas de 2023 registradas no 24, xa dixen todo. Fai falta que o recordedes, non intentamos ocultar nada. Xa expliquei que as facturas de diferentes partidas e que incluso pues, había facturas do anterior goberno, claro que sí, de investimentos. E niso contesto yo ao señor Joaquín, que fala tamén, quere deixar a dúbida da prelación de pagos, que se pagou antes unha factura que a outra. Bueno, como ben saberá, unha cousa é o gasto corrente, outra cousa é o investimento. Son partidas distintas que hai que probar dun xeito distinto. E como ben lle dixen, cando as diferentes facturas que contan con subvención, que seguro que me sale por aí, evidentemente esas facturas se pagan ao momento, pois para, xa que está o crédito disponible para esa subvención, para non facer perder o tempo. Pouco máis, ao final tanto o PP como o Grupo Mixto seguirá insistindo pois, en terxiversando a situación a que son facturas de servicios realizados e que unha vez que están realizados e as facturas correctamente registradas cando os proveedores as registran, evidentemente faltaría máis que teríamos nos que tamén gestionar empresas privadas, pois bueno, o lóxico é pagalas, aprobar o recoñecemento e no día de mañá xa pois, proceder a comezar a tramitación do pago. Pouco máis que decir o tema da transparencia. Bueno, transparencia, teño que decir que ademais insistides no tema de que non hai persoa de intervención. Bueno, pois esta semana hubo que pôr a dispor do Partido Popular 1000 facturas, puxéronse a dispor deles para que revisaran unha a unha sin ningún problema, o tempo que estimaron oportuno. Home, se iso non é transparencia, Joaquín, non sei que máis quere, non? Tiveron as 1000 facturas ao seu dispor nun ordenador, nunha sala vostedes tranquilos, solos. Non sei cal é o problema cando nos listados en Excel entendo que se entende bastante ben de que cada factura. Pouco máis. Penso que o importante neste caso, como ben dixen, é pagar. Da parte temos o diñeiro para pagar, por lo tanto, bueno, un exercicio de responsabilidade que penso que a oposición de Salceda e sobre todo o Grupo Mixto e o PP pois deberían ter un pelín máis. Segunda quenda, Partido Popular, 5 minutos. Ben, vamos a ver, señor Alejandro, pasa o tempo, pois, luciantes é o que é. Se collemos a relación, cualquier relación dos que están en Excel e vemos o concepto, non ten nada que ver co que o concepto que pon na factura real. Non ten nada que ver. E lle podo por varios exemplos. Xa o primeiro, os espellos. Sosteve non pon número de espellos. Unha factura de 700 e pico de euros e vamos a ver a factura, creo que eran 14, 15 espellos. Pero no concepto pon espello, a máis en singular. Espello, pois non, en vez de preguntar, non, pero que entón botamos todo pleno. E lle pregunto, porque o listado é amplio, amplio. 800 e pico de facturas, xa me dirá usted, é amplio. Pois entón, por eso pedimos ver as facturas. Ben, vou dicir o que tamén, porque donde hai papeles, pois, calan barbas,
como se dice. E un informe de control interno, o que dice a señora interventora. Sobre la aplicación de fondos de los contratos mayores, el interventor no acude, en la mayor parte de los casos, al acto de recepción porque no se le cita a efectos de comprobación material de la inversión, circunstancia que se pone en manifiesto reiteradamente en los informes de fiscalización. Este é un dato importante, moi importante. A aprobación de pagos, decías ti, seguimos pensando o mismo. En abril era gasto corrente e aquí vemos gasto corrente do ano 23. Era o mismo. Se incumple a aprobación no orden do pago. Señor Surso, usted nota unha diferencia desde fai un ano e medio da aprobación do plan de axuste? Notan alguna diferencia? Algo en que se mellorou? Na situación económica non, porque empeoramos, Ahora, ustedes notan unha diferencia. E, señor Salustiano, cando dixo usted dese dato que pediu na Comisión Informativa, é certo, ahora acaban de darlle largas outra vez de novo. Como lle deron cando usted planteou fai un ano a modificación do reglamento do RON, fai un ano, siguen dando largas. Aprobouse por unanimidade modificar ese reglamento. Ainda a día de hoxe non viu. Pois ese dato vai ter que esperar tamén por él. A próxima conta. Cando sea a próxima conta do 24, pois aí podrá telo. Eu non dixen que as empresas foran culpables. E se o dixen, pido desculpas. Eu creo que non dixen eso. E se o dixen, pois pido desculpas. A miña intención logo non é as empresas non son culpables. É certo que unhas empresas saben do sistema para facturar. O que usted decía no último pleno, eso dos recargos, ese tipo de cousas. Algúnas sí. Por sorte, non todas. Algúnas sí. E falaba usted que sempre menciona os acordos de vestidura. Ellos recordaréis sempre. Porque ese foi un documento que ustedes firmaron, unha intención, para que non goberne a lista que ganou as eleccións. Non firmamos ese documento para que os veciños, pues bueno, tal. Pero hasta de hoxe non se cumpliu ningún acordo. Mas ben, se incumpliron todos. E se dixen unha vez que eso era papel mollado. E sigue estando mollado. Está continuamente na lavadora ese papel. A ver se un día sale e se repón o papel, porque despois de estar tanto tempo na lavadora, un repolo vai ser complicado. Os soños a min e ao noso grupo, a verdade que non nos quita eso. Non nos quita eso, non quita o soño. Aos veciños é mellor sí. A nós non, A nós non. Aí pode estar tranquilo. Pouco máis, a nosa posición vai ser en contra, xa digo, non por non querer pagar os proveedores, senón de como se está seleccionando, e aquí o orçamento, e aquí xa se falou un pouco deso. Gracias. Segunda quenda, Partido Socialista. Bueno, facer hincapé no que para evitar o REC permanente é necesario un debate amplo tanto en comisións como en pleno dos orzamentos de cara ao futuro. Cumplir o plan de axuste, que como dixo aquí non se está cumplindo. Comentou Alex algo de que houbera un intento por parte do goberno de aplicalo, non sei se foi cunha subida de impostos en aquel momento, creo que ainda non era concelleiro, pero bueno, entendo que en vez de subir impostos tendríamos que ver en que gastos se podría reducir no concello. Entendo que a subida de impostos debe ser o último que se debe recurrir. Por suposto tamén, bueno, que exista unha prelación nos pagos, é dicir, que non se mesturen facturas, que non se paguen antes facturas máis recentes. Bueno, entendo que aí hai que diferenciar orzamentos, inversións e distintas partidas, entonces, bueno, iso entendo que non se pode facer sempre, pero, bueno, intentar que sea o máis axustada posible. Bueno,
Eu diríalle, cando falaba antes, eu falaba para o goberno local para que se poña as pilas, non funciona a pila esa cousa, non? Funciona por cabeza, non? De que se poñan a pensar en que esta situación efectivamente hai que mudala do sitio onde está. Do cal, eu alédome moito de que a vostede isto non lle quito sono. A min algunhas veces mo altera. En todo caso, vostede antes fixo unha afirmación que a mí me parece importante, e é que parece ser que algúns traballos que se encomendan fraccionanse para evitar ir a determinados procesos de adxudicación. A mí gustaríame, se iso existe, que tamén que o diga aquí, porque vostede ve as facturas como vexo eu, a mí podeseme escapar, pero se vostede di iso é porque seguramente ten observado algo. Eu trouxen aquí facturas que creíamos que eran importantes poñelas en riba da mesa. Entonces, se hai algo por aí, nos gustaría tamén que o fixese. En todo caso, señor Rodríguez Canosa, eu cando digo que o ano pasado houbo modificacións orzamentarias por 5.526.000 euros, estou lendo un informe de intervención. Entón, non me diga que non, para logo decir, bueno, sí, pero algunha cousa, non sei, diga que sí, que é verdade, e logo as partidas que corresponden por ingresos externos e as partidas que se moven dentro do orzamento, porque o orzamento está feito un farrapo. Pero non diga que non, porque está aquí 5.526.877 euros. E iso que queremos mudar na parte que nos corresponda. Queremos ser positivos. En fin, esperamos mudar isto. Efectivamente, levamos un ano, esperamos ter ocasión de empezar a mudar isto. Queda unha terceira quenda. Non, este é un tema económico. É un tema económico. Hai 3 quendas tamén, non? O REC en teoría non é, pero bueno, dame igual. Dimos 10 minutos extras. Dame igual darlle tempo aos grupos para que tal. Iba a pechar aquí xa, pero... No, o REC nunca foi 10 minutos, Joaquín. Bueno, vale. Sin problema ningún. Nada, eu vou ser moi rápido porque xa tiña pensado pechar. Simplemente aclarar ya Tano que en ningún momento dixen que non houbera esas modificacións de crédito. Simplemente lle dixen que estaba tergiversando e que esas modificacións son, entre outras cousas, polas subvencións recibidas. Cando recibimos unha subvención, se fai unha xeración de crédito con cargo a ese ingreso que temos, bueno, a esa concesión que temos de subvención e, polo tanto, é unha modificación do orzamento, claro que sí. E como ben saberá, para facer grandes modificacións que incluyan de diferentes áreas de gasto, teñen que vir ao pleno, como viu o suplemento de crédito e como viu o crédito extraordinario. Insisto, non lle estou dicindo que teña que sabelo, eu tamén o descoñecía antes de entrar no goberno e non pasa nada, non teño ningún problema en admitilo. Son cousas que moitas veces de fora non se saben e bueno, unha vez que entras e traballas todos os días con estes temas, sí que o sabes, o sea que non hai ningún problema, simplemente lle estaba explicando. E bueno, o PP e o Partido Popular demostrou unha vez máis que a responsabilidade non é para eles, prefiren votar en contra de pagarlle ás empresas por traballos realizados que ir en contra do goberno, porque realmente saben que non están indo en contra do goberno, sino que están indo en contra da veciñanza, pero bueno, realmente pouco lles importa, non? Joaquín. Ben, vamos a ver, señor Salustiano, eu creo que non dixo, pero o tema económico e sobre todo o económico deste Concello, na situación deste Concello, a nós preocupanos moito, e creo que a todo o mundo, porque ao final redunda nos bolsillos dos nosos veciños, seus, de todos os que estamos aquí e do resto dos veciños. Eu creo que non é para preocuparse, é moito. Mira, o desfacemento de contratos, creo que vostede ve os informes, e seguro que o leía o que pon o informe deste caso de intervención do reconocemento,
creo que salen antes, pero yo volvo a leer. Compre, en fin, señalar que se dan por reiterados en este punto reparos emitidos por esta intervención respecto ao distinto gasto de carácter reiterativo e que fan referencia en especial á carencia de contratos para servicios ou suministros que pola súa naturaleza ou carácter reiterado non poden ser considerados como contratos menores. E sigo o informe de control interno tamén de intervención, dice, cuando sí existe contrato, se insiste en la tramitación de contratos menores, evidenciando en muchos casos supuestos de fraccionamiento ilícito en tanto que se pretende cubrir necesidades estructurales, por ejemplo, reparaciones diversas en viales y jardines, suministro de material de obras, servicios de prevención de riesgo, servicio de mantenimiento informático, etcétera, etcétera, y reduciendo la concurrencia. Eu díxeno con outras palabras, pero creo que se interpreta claramente o que nos dice o Departamento de Intervención. E, señor Ales, este grupo non é responsable de que os proveedores leven máis dun ano e medio sin cobrar. Só faltaría. Só faltaría que fóramos nós responsables que leven máis de un ano e medio sin cobrar. E que vamos, sería, como dice unha amiga, la caña. Sería la caña. Os responsables son ustedes por non controlar o gasto. Ustedes sí que son responsables, que están no goberno. E fixeron ese gasto sin ningún tipo de tramitación como así o recolle a intervención. Pero non este grupo, vamos, só faltaría. Nada máis, alcaldesa. Partido Socialista, Grupo Mixto. Señor Núñez Trocoso, trae aquí as facturas esas. Claro, antes de ler o acordo, eu digo yo mesmo, non te des o turno de palabra. Teño eu, rematouse a vosa quenda, tuvestes a oportunidade de falar ata 3 veces. Eu digo yo mesmo que dice Tano, aquí non vale tirar a pedra e esconder a man. Se hai fraccionamento de facturas, xa unha vez nos levaron a Fiscalía, non se acorda? Que lle saiu mal. Fago de novo, teño a valentía de facelo de novo, pero non veña aquí, tire a pedra e esconda a man, que iso é moito do seu estilo, xa o sabemos. Paso a ler o acordo, cada quen xa, o Partido Popular se manifestou que o seu voto ia ser en contra, non nos esperábamos menos, sempre votan en contra de pagar os proveedores por servicios e suministros prestados, facturas recoñecidas por cada concelleiro ou concelleira. E eu creo que o que realmente buscan, así de triste, é bloquear a acción do goberno. Non o consiguen, xa ven que non son capaces, que seguimos pagando, queda liquidado 2023, pagaremos as facturas de 2024, non o van a conseguir con esas mensaxes catastrofistas que aplican en todo momento intentando atemorizar a veciñanza. Nos damos resolto con xestión o pago de facturas e vostedes, aínda que haxa diñeiro, siguen votando en contra de pagarlle os proveedores simplemente por un intento de bloquear a acción de goberno que non van conseguir. Dito isto, lectura do acordo. Aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito número 3/2024 por importe de 806.000 euros, 551,37 euros. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Repítese a votación ao haber empate. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sai adiante esta aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito que nos permitirá pagar as facturas pendentes de pago de 2023. Pasamos ao punto número 5, o expediente 1468/2024, a declaración especial de especial interese ou utilidade municipal de obras a realizar no CRA Raíña Aragonta, neste caso de Entenza. Pois a comunidade de Montes e Mancomún de Entenza presentou vía rexistro unha solicitude de comunicación previa de obras menores para diversas obras na escola, entre elas a apertura de un oco interior para a instalación dun inodoro, un pequeno almacén, limpeza de fachada, diferentes obras
cas que solicitaban precisamente a bonificación do ICIO recollida na ordenanza municipal. Para elo, como sabedes, é necesario ese recoñecemento de utilidade ou interese municipal no pleno e se trae precisamente este punto para a súa aprobación. Creo que neste caso a mellora dunha aula dedicada á educación dos nosos nenos e nenas é máis que suficiente para recoñecer o seu interese social. Polo tanto, creo que debemos apoiar esta proposta de bonificación. Palabras, Partido Popular. Ben, nós como en anteriores ocasións que se trouxe a pleno un punto similar a este, que ao final o que redunde no beneficio dos veciños, en este caso da parroquia de Entienza, pois nós estamos a favor. A bonificación máis menos no vicio son sobre aproximadamente números redondos 1.000 euros. Bueno, pois é unha pequena axuda, pero como se dice, pois todo suma en beneficio pois de toda a veciñanza que usa esas instalacións. Por lo tanto, como non podía ser de outra forma, o noso voto vai ser favorable. Partido Socialista, neste caso defende o punto Saúl porque Xurxo é membro da directiva e presidente da comunidade de Montes, polo tanto vai a defender o punto seu compañero. De feito, foi el quen realizou a petición como presidente da comunidade de Montes. Iso, nos vamos a votar a favor porque sempre que se pode axudar a veciñaza, máis os nenos, aquí unha aula infantil, vamos a votar a favor. Perfecto. Grupo Mixto. Ben, penso que estamos nun destes puntos nos que todos estamos de acordo, favorecer os colectivos veciñais cando é cuestión de obras. Eu, en todo caso, quería aproveitar a ocasión para animar a xente de Entenza a que recupere o topónimo orixinal e legal da parroquia. Movemento Salceda, queres decir algo, Alex? Ou paso a lectura do acordo? No, solo decir simplemente comentar a cifra que supón a bonificación, que son 959 euros con 21 céntimos e bueno, tamén anunciar, entendo que Xurxo tamén, como tamén son membro da Xunta Directiva, non vamos a participar na votación, porque bueno, así o entendemos. E a cada ano, se nos quere dar unha clase de toponimia, pois animo tamén a que nos dea unha clase de toponimia. Listo, leo o acordo. Bueno, e entendo que tanto Xurxo como Alex pois non votarán neste punto. O primeiro, a primeira parte do acordo é que se declare de especial interese e utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais e culturais as obras de limpeza e mantemento da fachada de cuberta, apertura do oco interior e instalacións dun inodoro en baño existente a realizar, onde está ubicada precisamente esa edificación en Barreiro número 6 e ata onde eu sei, dícese Entenza. Votos a favor desta proposta? Unanimidade. Bueno, claro, unanimidade sin contar a Xurxo e Alex que non votan, non? Sí. Moi ben. Pasamos ao punto 6, o expediente 1631/2024, a fixación de festivos locais para o ano 2025. Como xa vos expliquei na comisión, tralo o escrito recibido en xullo deste ano, 30 de xullo de 2024, onde nos pedían dende o Servicio de Emprego, Relacións Laborais, Traballo Autónomo e Economía Social da Consellería de Emprego pois establecer os nosos días festivos e remitir ese acordo plenario antes do 30 de setembro. A proposta, como non podía ser de outro xeito, que plantea esta alcaldesa é declarar festivos o martes de Entroido e o luns do Cristo, coincidindo no 2025, o primeiro deles, o martes do Cristo, o 4 de marzo, e o luns do Cristo, o 21 de xullo. Palabras? Bueno, como sendo habitual e tradicional, pois, lóxicamente, temos dous festivos locais que temos a competencia, a corporación de fixar para o noso municipio cara ao ano vindeiro, ao ano 25,
e, lóxicamente, pois, seguen sendo os mesmos martes de Entroido, dado a tradición e o arraigo e todo o que significa o Entroido para o noso concello, e tamén, lóxicamente, o Luns do Cristo. Ambos os dous desexamos, como dixen fai un ano, que sexa un éxito en todos os sentidos, que estemos todos presentes e que o disfrutemos a tope e que o tempo axude. Por lo tanto, o noso grupo vai votar a favor. Partido Socialista, Nada que engadir, estamos a favor. Grupo Mixto, Bueno, outro asunto no que estamos de acordo todos, entonces felicitamos. votamos pois o acordo propor a fixación das dúas datas, o 4 de marzo de 2025, martes de Entroido, e o 21 de xullo de 2025, Luns do Cristo. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 7, o expediente 1575/2024, a ratificación da resolución do decreto número 2024-1013 de aprobación do convenio de colaboración para a prestación do servicio de atención temperá. Vai defender este punto a concelleira de Benestar, Selene. Ben, pois neste punto vamos a presentar o convenio de colaboración que fixemos entre os concellos de Salceda de Caselas e o Concello das Neves para que se nos permita facer a xestión compartida do SAT, que sería o Servicio de Atención Temperá. Este servizo arrancou no noso concello alá polo 2019 e atendendo máis ou menos a 26 casos. A día de hoxe seguimos a apostar de maneira firme por el e consideramos que é un servizo prioritario dentro dos servicios sociais municipais. Este servizo traballa directamente con menores en idades comprendidas entre os 0 e os 6 anos de idade, con trastornos no desenvolvemento ou en risco de padecelos, e tamén coas súas familias. É un servizo formado por un equipo de traballo multidisciplinar que está formado por unha psicóloga educativa, unha logopeda e unha fisioterapeuta. Na maioría dos casos danse sesións individuais, aínda que, tamén as profesionais creen que é positivo facer algunhas desas sesións de carácter grupal, sempre que sexa posible vinculadas ao xogo, xa que non hai mellor maneira de aprender e de estimular os nosos cativos e cativas que xogando. É fundamental este servizo en todos os concellos, pero eu creo que no noso é o de especial maneira, dados os datos que temos de poboación infantil. A poboación diana, neste senso, é dicir, aqueles rapaces que teñen entre 0 e 6 anos, son 541 menores. O 12% deles están sendo atendidos por este servizo. No que vai de ano, levase atendido a 85 casos e actualmente estáse traballando con 65 nenas e nenos. Eu, estou completamente convencida da grande utilidade que non só ten en presente, senón que terá a futuro no seu desenvolvemento todas estas intervencións para eles, para a súa autonomía, para o seu desenvolvemento e para as súas familias, non? Dado que o noso concello ten unha poboación inferior aos 10.000 habitantes, requírese a agrupación con outro concello para poder optar ás subvencións das entidades locais da Comunidade Autónoma de Galicia para a prestación do servicio do SAT entre os anos 2024 e 2026, que están cofinanciadas pola Unión Europea. Este convenio establece, entre outras cousas, que o Concello de Salceda será o encargado de realizar todos os trámites administrativos precisos para esta actuación compartida, que estará en vigor ata o 31 de outubro de 2026, que o Concello de Salceda fará unha aportación do 60% do financiamento e o 40% será realizado polo Concello das Neves. E, penso que é importante recalcar que ata o momento este servizo foi subvencionado na súa totalidade, non soamente os servizos, senón tamén os materiais e os técnicos. Dende logo, queremos seguir traballando para diagnosticar e valorar os trastornos do desenvolvemento da nosa infancia. Seguiremos traballando para que mellore o seu desenvolvemento psicomotor, cognitivo, da linguaxe, da comunicación. Seguiremos traballando para que estes rapaces e rapazas teñan un futuro máis autónomo, para que a súa área social e afectiva este estimulada e para acompañar, informar e formar as súas familias no duro proceso de educar. Partido Popular.
Boas noites a todos os presentes e os que nos ven a través da canle de YouTube. Bueno, por parte deste Grupo Popular, pois vamos a votar a favor deste convenio de colaboración, sobre todo por necesidades dos nosos cativos de 0 a 6 anos. Evidentemente, pois hai bastantes no noso Concello. Evidentemente, non nos vamos a negar e recordar que é un Fondo Social Europeo que confinancia a subvención co 100% e que temos que apoialos e os... Partido Socialista? Estou de acordo no que dixo Selene, que é un servizo fundamental. E dado que foi posto en marcha por unha concelleira socialista, Gela, cun traballo do que estamos enormemente orgullosos, sería moi pouco coherente votar en contra ahora. Grupo Mixto? Moi ben. Bueno, é unha satisfacción ver que os concellos son capaces de porse de acordo para mancomunar servicios, non? E no seu momento o Concello das Neves e Salceda de Caselas deron un paso importante neste servicio. En todo caso, eu lamento que os concellos teñan que tomar iniciativas que lle correspondería desenvolver plenamente a administración competente en materia de servicios sociais que é a Xunta de Galicia e deixando, botando valor fora, o único que se dedica efectivamente é a dar a subvención, pero mentras tanto toda a xestión deste tipo de servicios recae nos concellos. Lamentable. Segunda quenda, Selene. Bueno, completamente de acordo coas palabras de Salustiano. Para min debería formar parte da área de saúde. Ao final estamos falando do desenvolvemento motor de saúde dos rapaces, non? Entón, sí que creo que isto pois debería ser algo que fose público e que non estivese suxeito ás subvencións. Efectivamente, tamén para o Partido Socialista que este servizo botou a andar da man da vosa compañeira Gela a través dunha subvención que pediron os concelleiros anteriormente. Sexa como sexa, é un servizo necesario, fundamental. Desde aquí tamén agradecer e aproveitar este momento a fantástica labor das profesionais, que estamos tamén contentos de que perduren no tempo, de que creen ese vínculo cos nosos nenos e as nosas nenas, e felicitar a asociación ACESCA, que é a encargada de executar o programa, a súa gran labor cos nosos rapaces e tamén a través de ACESCA Lume con todos aqueles usuarios e traballadores que fan o servizo de xardinería. Partido Popular. PSOE. Grupo Mixto. Pois antes de votar a ratificación deste decreto que nos permitiu elaborar unhas bases e asinar un novo convenio cas Neves, eu só quero dicir unha cousa: estes son dos proxectos que realmente fan grande a política, na miña opinión. No seu momento, cando arrancamos, fomos quen de conveniar cas Neves, naquel momento gobernado polo BNG, Xosé Méndez, que se mostraron sumamente receptivos a levar adiante este proxecto, e agora mesmo gobernado polo Partido Popular, por José Manuel, pois acabamos de asinar un novo convenio. É aí onde teñen que estar os concellos, non? Independentemente da cor política, ver os beneficios para a veciñanza, agradecer ao Concello das Neves, traballamos en man a man e facémolo en outros eidos con moi bons resultados, e agradecer sobre todo o profesional que desempeña precisamente a súa labora no servicio de atención temperá, que é magnífico, atendendo a un montón de nenos e nenas que son o noso futuro e dos que queremos coidar. Votos a favor da ratificación deste decreto. Unanimidade. Punto 8, a moción do grupo PSDG-PSOE sobre a senda fluvial do río Caselas. Xurxo, esa palabra. Vamos a la exposición de motivos. Bueno, xa paso de ler o encabezamento que entendo que todos o tedes. E no curso do río Caselas, preto da desembocadura no río Miño, existe unha senda peatonal municipal que conecta, coa que percorre a marxe dereita ata o Parque da Canuda de Salvaterra. No ano 2002, a Confederación Hidrográfica de Miño-Sil redactou o proxecto de actuaciones de mejora de la accesibilidad y recuperación medioambiental del río Caselas en el término municipal de Tui.
o cal ten por obxecto a prolongación de dita senda ao longo do río Caselas no tramo que discorre polo Concello de Tui. Augas arriba este tramo, xa no término municipal de Salceda de Caselas existe unha senda de características semellantes á antes citada, distando aproximadamente 650 metros entre o seu final augas abaixo e o punto máis ao norte do deseñado no proxecto anterior. O Concello de Salceda de Caselas, na súa representación anterior, a alcaldesa Verónica Tourón e o concelleiro de Medio Ambiente Rubén González Coto e a Confederación Hidrográfica Miño-Sil consideraron esencial para facilitar a veciñanza o uso da rede de sendas e o acceso ao patrimonio natural e etnográfico asociado ao río Caselas levar a cabo a conexión entre a senda existente en dito municipio e a proxectada de Tui, construindo para elo o tramo de senda que media entre ambas. Por esta razón, visitaron o presidente da Confederación Hidrográfica de Miño-Sil, José Antonio Quiroga, para facerlle chegar esta demanda no mes de marzo do 2023. Diante desta situación, o Pleno do Concello de Salceda solicitemos que acorde, máis que acorda, solicitar á alcaldesa e ao Concelleiro de Medio Ambiente que se dirixan á Confederación Hidrográfica Miño-Sil e realicen o seguimento do cumprimento do protocolo asinado para que sexa desenvolto e executado na totalidade. Instar a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil para que teña a ben desenvolver dito protocolo asinado con o noso Concello, iniciando os planos de planificación das obras para a prolongación da senda e a súa posterior execución. Vale, basicamente a zona que une a parte que está de Salceda, que é hasta o Miño do Picado, Miño do Bernárdez, vale, falta ali un anaco sin acabar, simplemente sería solicitarlle a Confederación Hidrográfica que rematase unise co que sube de Caldelas. Tamén é certo que, polo que estivemos vendo, si ben, creo que en Salceda nunca o fixo, sei que noutros concellos a Confederación Hidrográfica financiou proxectos de saneamento. Entón, tras falalo aquí os membros do Grupo Municipal Socialista, e consensualo tamén co compañeiro do Grupo Mixto, presento a moción, pero ao mesmo tempo, si poría a coletilla de que si eses fondos os deciden invertir en saneamento, pois, como a vida é cuestión de prioridades, consideramos que para a parroquia de Entenza é máis prioritario o saneamento que acabar a senda, aínda que acabar a senda tamén estaría ben. Entonces, se mo permitides os grupos, a isto lle engadiría a coletilla de si eses fondos fosen para saneamento, pois utilizalos en saneamento. Vale, vai defender a nosa posición o concelleiro de Axenda Ecolóxica, se ben é certo que, bueno, anunciamos xa en nota de prensa nos medios de comunicación que precisamente a prioridade ia ser saneamento e vamos a coincidir os tres grupos, incluso me atrevería a decir os 4, en esa prioridade. Ahora che dará as explicacións pertinentes ao concelleiro. Adiante, Marcos. Ben, boas tardes, noites xa todos os compañeiros da corporación e aqueles veciños e veciñas que nos escoitan dende a canle de YouTube. Ben, nos recollemos esta moción de censura do Partido Socialista. Mención, perdón, esta moción, perdón, máis pa diante. Declaración de intencións. Recollemos a moción, desculpade, e obviamente votaremos a favor. E máis con esta coletilla que acaba de añadir o compañeiro o Xurcho. E agora che explico un poquinho a situación. Hubo novedades dende a reunión que mantivestedes o Grupo Socialista, a anterior alcaldesa e o anterior concelleiro de Medio Ambiente coa Confederación Hidrográfica o 29 do 3, no que se asinou ese protocolo. Pois ben, nos mantivemos posteriormente 3 reunións coa Confederación, unha delas en decembro, na que foi un poquinho o punto de partida para saber como estaban todos os temas e para un poquinho para chegarlle unhas necesidades que considerábamos prioritarias dentro das necesidades do Concello, non? Un poquinho por resumilas, no que nesta reunión o que trasladamos foi a necesidade efectivamente do saneamento en Entenza e Soutelo. Falamos como estaban os proxectos das sendas fluviais de Soutelo e do Río Landres, o estado do Ponte do Picado, que naquele momento vimos que había este problema na base da ponte, que agora parece que pouco a pouco xa o vamos a solucionar en breves. Permisos que temos pendentes para a autorización da Confederación e
outro dos puntos que se mencionaron precisamente este, non, o estado da senda este proxecto da senda do Río Caselas, este novo treito. Dende Confederación que se trasladou é que non hai todavía un convenio firmado, que hai un protocolo de actuación que, bueno, ven sendo unha declaración de intención, non é como tal un convenio, e o que se nos propuxo, efectivamente, na liña do que nos comentabas ti, Xurxo, é que, bueno, son moitas as necesidades que temos en Salceda e que priorizásemos cales son as actuacións que queremos facer. Nos, obviamente, creo que nesto estamos todos os grupos de acordo, a prioridade básica nesta legislatura vai a ser o saneamento de Entenza e Soutelo, pero ben é certo que, bueno, nos reiteramos tamén na necesidade e creemos que é un proxecto interesante o de continuar con esa liña de creación de sendas fluviais é importante para que a xente, a veciñanza, poida coñecer o entorno natural, o entorno, o patrimonio etnográfico, pero si temos que escoller entre cal son os proxectos prioritarios, aí sí que lo temos moi claro, o saneamento para esas dúas parroquias, sobre todo. Por lo tanto, e resumindo, efectivamente nos seguiremos loitando por facer realidade este proxecto, ben sexa a través da Confederación ou, bueno, coa colaboración de outras administracións, pero por suposto sí que estamos interesados neste proxecto, pero neste caso a prioridade é o saneamento. Partido Popular. Ben, nos grupo, para non alongarlos máis, dado que se acaba de comentar tanto polo propoñente do Grupo Socialista como tamén pola intervención do concelleiro de área, suscribimos o que se dixo, o que se propón, e, por lo tanto, vamos a votar a favor, emendándolle esa proposta que fixo Xurxo de porlle ese tercer punto respecto do saneamento. Por lo tanto, un pouco máis que añadir, simplemente validar e apoiar o que se propón nesta moción. Grupo Mixto. Ben, como o mesmo señor Xurxo dixo na súa exposición, nós apoiaríamos sempre cando se reconducirse o protocolo efectivamente para a prioridade, porque para os veciños de Entenza a prioridade non é unha senda. A senda pode ser prioridade para os veciños de outros lugares, para os veciños de Entenza, indudablemente o saneamento. Algúnha intervención máis? Pois, se vos parece, no acordo, ademais do punto de solicitar a alcaldesa María Dolores Castiñeira León e ao concelleiro de Medio Ambiente Marcos Troncoso Estévez que se dirixan á Confederación Hidrográfica do Miño Sil e realicen o seguimento do cumprimento do protocolo asinado para que sexa desenvolto e executado na súa totalidade, e o punto 2, onde di instar a Confederación Hidrográfica Miño Sil para que teña ben desenvolver dito protocolo asinado no noso Concello, iniciando os traballos de planificación das obras para a prolongación da senda e a súa posterior execución. Debemos engadir entón o punto 3, instar a Confederación Hidrográfica Miño Sil a financiar o saneamento de Entenza Soutelo como proxecto prioritario. Si vos parece, Xurxo, que eres o promotor, parece vos? Votas a favor da mesma? Unanimidade. Rematamos a parte resolutiva, pasamos ao apartado B, actividade de control. O primeiro dos apartados, a dación de contas de decretos dende o número 2024-015 do 24 de xuño ata o número 2024-1047 de 23 de agosto. Palabras? Non hai quenda de palabras, pasamos á votación deste punto, o punto número 9, votas a favor? Non, é verdad que dación de contas, sinceramente, perdón, xa son moitas horas de pleno. Punto 10, outra neste caso expediente 1764/2024, dación de conta dos informes de tesourería correspondentes ao segundo trimestre de 2024, período medio de pago e morosidade. Palabras? E, por último, punto 11, o expediente 912/2024, outra dación de conta, neste caso, do informe de intervención número 2024-0081 sobre o resultado do control interno do exercicio 2023. Palabras? Non hai palabras, polo tanto, apartado C, rogos e preguntas. Comezamos co rogos. Rogos. Partido Popular. Luís. Ben, eu tiña dous rogos.
Perdón, Joaquín, é que pensei que era Luis. Joaquín. Teño dous rogos, un é que se proceda, na que estemos a final xa do verán, pois a limpeza, lavado, desinfección dos contenedores, sobre todo onde está, bueno, zona de hostelería, entón, pois, os cheiros, pois, a verdad que non son moi agradables. O outro rogo, en relación a un camiño existente, nos 7 camiños, en Soutelo, que vai a salir a Guillarei, en concreto, remata no Linde, no Concello de Tui, xa que existe o camiño e o risco que hai ali naquela zona que se ardeu fai 7 anos, agora pois o risco é máis aínda, pois que se, aproveitando o camiño, que se anche, se limpe, para que poidan, digamos, entrar tamén os medios contra incendios, non? E nada máis. Recóllense os robos, máis robos do Partido Popular? Sí. Gracias, señora alcaldesa. Boas tardes noites a todos e a todas, veciños deste concello, como tamén non os aquí presentes e os que están nos vendo polas redes sociais. Primeiro, dalle a benvida ao compañeiro concelleiro do Partido Popular, Iván Lorenzo. O meu rogo pois vai máis ou menos polo tema tamén de limpeza de contenedores, señora alcaldesa. Vamos a ver. Aquí, presentado no rexistro a limpieza de contenedores da recollida de lixo no barrio de Fontán polos malos cheiros que estes desprenden e queixas recibidas estes días polos veciños e hosteleiros. A pregunta é... perdón. Que estamos nos rogos, non? Era un rogo que queda recollido. No, é que teño cambiado, señor. Entendo que é a mesma línea que Joaquín, non? Sí. A limpeza de contenedores en aqueles espacios de hostelería e... Vale. Despois hai outro, na rotonda que sobe hacia o cementerio de Padrubias, a escasos 10 metros, hai un poste de formigón do tendido eléctrico que se arrincou cando se asfaltou a carretera que vai hacia o antigo galiñeiro de Servando. Se roga a súa retirada do monte, xa que este dificulta as labores de limpeza do monte de Padrubias. Entendo que ese poste debe ser da eléctrica. Sí. Moi ben, queda recollido o robo, algún máis? Ana Cristina? Sí. Debido a que a situación das pistas de pádel recientemente cambiadas e novamente volvemos a unha situación de deterioro, rogamos que haxa un control de acceso ás pistas de pádel e colocar cartéis de aviso no que se prohíban outros deportes diferentes ao pádel nas mesmas. Moi ben, queda recollido o rogo. Boas noites. Iván? Eu traio dous rogos. O primeiro está ubicado en Picoña, en Loureiro, e constataría de continuar a valla de seguridade que se puxo nova encima do muro novo que se fixo e prolongala hasta unila coa outra valla que está existente xa na curva. Dices nas reparacións que se fixo dos muros en Loureiro. Sí, sería a valla que falta dentro da casa de Rafael. Pero no sé si te sitúas ese proxecto foi realizado por servicios técnicos e enxeñeiros. Entendían que a valla que era necesaria solo en ese treito. Esa é unha petición veciñal, Iván? Petición veciñal non, pero eu miro necesario, porque a altura que hai ali é considerable. Non sei en que se basan os técnicos, pero te podo asegurar que se un coche cae aí abaixo se fai daño. Sei perfectamente que hai moita altura, pero vamos, consultarei o equipo técnico. E Iván, ibas a facer un segundo rogo? E o segundo rogo, pois, está ubicado... Descúlpame, rogos ao Partido Popular ten tantos como concelleiros, creo que xa leva de 6, non? 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Pois, se non me deixas, xa está. Non te deixo porque o regulamento dice que só poden ser 6. Pois perfecto. Pero plantéxalo como pregunta e xa está. Pois a pregunta é de cara ás chuvias de otoño e estaría ubicado nas Cruxeiras, na baixada que hai na carretera da Laxe desde as Cruxeiras hasta a casa de Rosa Montenegro, e constataría da limpieza e acondicionamento da cuneta existente, xa que abaixo de todo, pois aquilo está, para velo, está completamente chea de terra, e nas chuvias fortes, nestas últimas chuvias fortes, pois a carretera quedou toda chea de pedras e sería eso.
Acondicionamento e limpieza desa cuneta. Pois esa foi a primeira pregunta. Hai máis rogos? Adiante, Partido Socialista. Vou facer como Iván, un rogo bueno pasar a pregunta porque me pasa o mismo. Teño un rogo de máis. Bueno, vamos a ver, son cousas un pouquiño, creo que bastante sinxelas. Primeiro, queixase moita xente de que non se entera de como chamar o servicio de vaciado de fosas. O mellor, tal como se fixo co servicio de recollida de enseres grandes, publicitar un pouco máis desde o Concello. Facer unha campañiña, sí. Unha pouquiña máis porque a xente, a veces que chaman o Concello, que non Realmente escollen, competencia de consorcio, pero habrá que facilitar os contactos e a información. Logo, bueno, eran tres, pois mira, no barrio da Ascensión en Tenza, onde hai un local de hostelería, queixanse algúns veciños que hai insuficientes contenedores. Efectivamente, hoxe tamén mo trasladaron a min. Desde a existencia dese local, os contenedores non son suficientes. Correcto. Grupo mixto, algún rogo? Preguntas? Partido Popular? Ben, teño unha pregunta. Quería saber, dado a proximidade do inicio da actividade deportiva, das competicións, da situación do procedimento da licitación da renovación da pista no pabellón municipal. Me consta que hai unha resolución do Xunto de Goberno de xuño deste ano que se autoriza o Concello a facer a obra. Quería saber como está internamente ese procedimento. Por certo, aproveito para reiterar que se nos envíen os acordos de Xunta de Goberno que, bueno, pois pasan meses a veces sen enviársenos. Marcos, Concelleiro de Deporte, respostas de ti? Ben, pois xa está a licitación cerrada. Bueno, hai unha empresa que levou a concesión, que son os de Medulio, que é do Grupo Mondo. Mantivemos unha reunión precisamente este mércores, para ver, bueno, agora como están a actividade parada por vacacións, por agosto. En setembro comeza a abrir a fábrica do material, do parquet. E, bueno, o próximo mércores nos darán prazo exacto de comezo das obras, pero estiman que sobre o 9, a semana do 9 de setembro empezarán as obras e durarán en torno a 2 3 semanas, dependendo do que se poidan encontrar, pero en principio nos contamos con que setembro o contamos como inhábil para as competicións e para o uso da instalación do pabillón, e para outubro contamos xa con, desde o principio, poder xa establecer a normalidade dentro do pabillón. Xa falamos con todos os colectivos deportivos que ali fan uso das instalacións e xa buscamos alternativas para que sigan desempeñando a súa actividade, adestramentos e competición. Competición todavía hai moi poucas, en setembro empezan moi poucos equipos as súas competicións, pero, bueno, xa falamos incluso co Concello de limítrofes, o Concello de, neste caso, de Salvaterra, e nos tamén nos poñen a súa disposición os seus 2 pabillóns que teñen, en caso de que teñen disponibilidade, pois, poder facer uso deles. Máis preguntas? Simplemente insistir e que lea a intervención miña onde se aprobou ese para que se cumpla o que ali dixe. Gracias. Máis preguntas? Sí. Luís? Non sei se adoitades visitar a zona do barrio de Pegullal. Esta é unha queixa xeralizada polos veciños e eu en primeira persoa tamén, que fai moito tempo que non se limpia e se roza aquela zona, e cando pasan 2 coches, obviamente todas as ervas chocan contra os vehículos e os rascan, e cando pasa un só, pois ten que invadir o carril contrario. Pois eu creo que se fixo unha primeira quenda, corrixirame Marcos, de pasada de desbroces. O certo é que crecen moi rápido, sería en maio a primeira e xa lle tocaría a segunda. Eu sei que se fixo a primeira quenda, iso seguro. Podes, se unha pregunta podes falar. De feito, a zona de Pegullal é unha zona precisamente que se fai máis pasadas que o resto dos barrios, precisamente porque, bueno, a veces tamén coincide con que están cando hai a
a novena de San Benito, se intenta pasar as zonas, os camiños que levan directos a Pegullal, e unha zona que intentamos, bueno, sobre todo por eses eventos puntuais, telo máis limpio, pero é certo que ahora, cando chegan estas datas, pois todo crece e efectivamente pois a veces pois non chegamos como hai que chegar, pero intentamos facer 2 pasadas de momento por todas as parroquias e algunha puntual cando se precise, porque a cousa se vai un poquinho de desmadre. Pasaremos a velo en todo caso. Pero sí que vou a Pegullar moito, non escoitaches a Tano que vou moito a Pegullar. Mais preguntas? Adiante, Luis. Vamos a ver, a miña seguinte pregunta vai relacionada con algúns robos dos que se presentou nestes plenos. O primeiro é o sifón ao lado da Marquesiña de Fontán, a día de hoxe está sin arranxar. O seguinte, as señales verticais ao igual pintado nos viais no Alto da Brava. E o seguinte é na Ponta da Laguela, o último que se truxo este pleno, o último robo que presentei eu. Son moitas preguntas nunha, Luis? Sí, pero a pregunta é a seguinte, señora alcaldesa. Pódenos informar da situación en que se atopan ditas peticións? O sifón da Marquesina, ademais ti sábelo ben, porque un familiar teu estuvo conmigo hai 2 días, non? No, sí, bueno, hai 2 días estuvo máis días. Exactamente, hubo 2 días, expliqueille perfectamente cal era a situación. Vale. Efectivamente, iso está atascado de arena, é unha obra importante porque hai que atravesar a carretera e desatascar, e díxenlle que cando se puidese se realizaría esa obra. Vale, e as señales verticais do Alto da Brava? Señales verticales, por ANSE, aparte teñen notificación vía Seobras e a Policía Local cando eles consideren. No listado que teñen de colocación de espellos e sinalización viaria, creo que estes días ademais estuveron colocando unhas de pasos de peóns en Cerquido e en Par de Rubias. Estará no seu listado de tarefas e colocaránse. Correcto. Ya tala das árbores, perdón. Ya tala das árbores en a Ponta da Laguela? Espera, un segundo. Creo que xa consumiste todas as preguntas, porque fixeches un feixe delas. Fixe unha pregunta, pero quero que me responda cada unha das peticións. Non vale trampa, Luis, non vale trampa. No, simplemente lembrar que o Alto da Brava esa estrada de competencia de Xunta de Galicia. Xusto. Deixalo claro. Partido Socialista, preguntas? Entendo que teño 2. Sí. Entonces vou facer as 2 máis urxentes. Primeiro, bueno, min intenza o meu barrio, no de Vanessa, sobre todo polo incendio de hai uns días, hai un nerviosismo da xente polas zonas que están sin desbrozar e fincas, e que criterio usa o goberno sobre os propietarios, chámaselle directamente, infórmaselle, pásase a tal, que non sei realmente como funciona, o sei que se fai a solicitude, pero non sei realmente logo como... Cal é o protocolo? Exactamente. Fais a solicitude, de feito, efectivamente, creo que nestes últimos 15 días despois do incendio levo asinado unhas 20 desa zona de petición de desbroce. O que se fai primeiro realízase un escrito para a visita da Policía Local ao sitio, comprobar que efectivamente está sin desbrozar. A partir de aí notifícase. Todo isto hai un período de tempo entre cada unha das accións. Notifícase, dáselle un prazo suficientemente de tempo, volve a Policía a comprobar se está desbrozada, volves a dar outro período de tempo. Dende logo non é do máis operativo o sistema que ten montado, que está montado para a limpeza de fincas. En todo caso, sei que se tramitamos un montón delas esta semana e que se lle está dando prioridade e que estamos o día nas notificacións. E despois se comprobou efectivamente se a limpeza ou non está feita e despois inicia o proceso de sanción. Todo isto pode pasar 2 meses, Sí, correcto. De aí a miña queixa sempre da eficacia tanto da administración como dos recursos que existen para atallar este problema, que debería ser de outro xeito, evidentemente, tal e como están os nosos montes e os nosos terreos. Vale, e agora unha máis fácil que ven relacionada co que propuxen antes da senda, que isto era un rogo, pero bueno, si o orzamento permite, evidentemente, a cartelería de algunhas partes da senda está bastante deteriorada, entonces... Sí, entendo que non é o máis urxente, pero cando fora posible... Sí, é unha boa pregunta e algo que nos preocupa pola nosa defensa das sendas, que sempre foi un dos nosos... É algo que se ten previsto, que sempre entramos na dicotomía de que é o necesario, que é o urxente, que é o prioritario,
É certo que, bueno, nos creemos que esa cartelería, esas sendas, as pontes, as barandas, as papeleiras teñen que estar coidadas, pero no día a día xurden outras prioridades en ensino, en desbroces, etc., que dificultan. E agora, pois, esas reparacións, eses arranxos, foi un dos proxectos que se presentaron para a subvención do Obradoiro de Emprego do próximo ano, viu-nos concedida na súa totalidade, bueno, entre outros pequenos proxectos que se van a facer nas diferentes parroquias de recuperación do patrimonio, un deles é na parte do Obradoiro de Carpintería, recuperación pois daquelas zonas das sendas que están máis deterioradas, entre elas pois a cartelería e demais, non? Perfecto. Benega, Grupo Mixto. Ben, vamos a ver, hai aproximadamente un ano a señora alcaldesa saiu aos medios de comunicación falando da modificación do tránsito da rúa Rafael Tilbeadrio no cruce coa rúa Ador. Pensan solucionar ese tema para dar continuidade ao tránsito para adiante ou vai tardar 40 meses como o espello da formiga? Vais a solucionar e ese é o noso compromiso coa veciñanza. Máis preguntas? Si, teño unha segunda, que o 18 de xullo pasado, dentro da programación das festas municipais, actuou o grupo Rusadir, procedente de Terras de Alacante. Gostaríanos saber como foi contratada e divulgada esa actuación. Perdón, non te entendín, Tano, repíteme a pregunta. O 18 de xullo, dentro da programación das festas municipais, actuou o grupo Rusadir, procedente de Terras de Alacante. Gostaríanos saber como foi contratada e divulgada esa actuación, porque ao final o que acabamos sendo testemunhas dunha penosa imaxe de dúcias de cadeiras vacías e un grupo actuando ali para casi ninguén, non? Concelleiro de Cultura? Sí, ese grupo foi aquí mediante un intercambio co grupo local dos Airiños de Caselas, foron alá, anteriormente foron ali, e o intercambio a cambio de que viñera outro grupo aquí. E que divulgación se fixo do acto? Porque é difícil de creer que se fixera algún tipo de divulgación cando prácticamente o auditorio eran cadeiras vacías, non? Máis preguntas? Teño unha terceira e é se se está obligando ás entidades sociais a incluir na súa cartelería o novo logo desa ocurrencia de color de rosa. Incluso na cartelería se di por aí que non ten relación ninguna coas subvencións municipais. Cal é a pregunta? Si se está obrigando as entidades sociais a incluir na súa cartelería o logo ese de cor de rosa, aínda que sexan actividades que non teñen nada que ver con subvencións municipais, de cara a incluílas ou a suílas a esa plataforma informativa. Pois sí que longa pregunta, precisamente para darlle difusión na plataforma, tal e como acordamos con todos os colectivos sociais, entre outras cuestións, efectivamente, hai que porlle o logotipo. Máis aclaracións? Listo, damos entón por concluída a sesión. Gracias, veciños e veciñas, pola paciencia, e vémonos o domingo nos Callos. Boa noite.